recibida na Comisión Informativa a este respecto e as necesidades de apurar prazos en función de uns argumentos dados daquela polo mismo concelleiro que se defende esta proposta. Falábase da dificultade que teríamos para poder ocupar a praza de tesoureiro porque, por visto, hai escaseza de titulados ou de xente que poda ocupala e presentarse a este tipo de concursos. Ali citouse un decreto, que é o decreto 49 de 2009, que dixe máis ou menos, ou regulan, mellor dito, estas cuestións e leendo un poquinho del, desde a miña confesada ignorancia, e non sei se certeza no que estou a ler, queríalle facer a seguinte pregunta ao secretario municipal. O artigo 3 dese decreto 49/2009 indica que o noso concello, por o número de habitantes que temos, comprendidos entre 5.001 e 20.000 habitantes, somos un concello cunha secretaría de clase segunda, e máis adiante, no parágrafo nomeado F, di tesourarías, e leo literalmente, nas corporacións locais con secretaría de clase primeira, en aquelas cuya secretaría estea clasificada en clase segunda, que se tivesen agrupado con outras para os efectos de sostemento común do posto único de intervención, existirá un posto de traballo denominado tesourería reservado a funcionarios ou funcionarias pertencentes á súa escala de intervención tesouraría. Non é o caso, me parece, do noso concello, posto que nós temos o interventor non acumulado nin compartido con ningún outro concello, por o cual, pregunto, non nos afecta a nós a segunda parte deste parágrafo que di nas restantes corporacións locais con secretaría de clase segunda será a relación de postos de traballo a que determine se o mencionado posto está reservado a habilitado de carácter estatal ou pode ser desempeñado por funcionario propio local debidamente cualificado. Pode o secretario contestar a esta cuestión agora mesmo ou necesita consultar algún lugar? Vamos a ver, ese precepto está ahora derogado, porque cando se modificou a Lei de Base do Réxime Local, se non me falla a memoria o artigo 92, a través da Lei de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local en 2013, aí determinouse que a tesouraría é unha función reservada a habilitados. O sea, en todos os concellos queda reservada a habilitados. Si se estableceron normativas transitorias para a súa cobertura, o sea, dando un marxe para que os concellos que tuveran, creo que se non me falla a memoria, menos de 10.000 habitantes, era algo máis de prazo para cubrilo, pero realmente agora é unha obriga legal ir as tesourarías por habilitados. Claro, se é unha norma regulamentaria está derogada por a lei. Ben, para continuar ca miña argumentación, non entendemos, desde logo, tampouco, non nos quedou suficientemente clara a presa de convocar a praza porque terminase a comisión de servizos do actual ocupante da praza de técnico ou de tesoureiro, neste caso. Non sabemos desde cando o goberno municipal sabe que esa praza ou que esa comisión de servizos remataba, tampouco sabemos en que punto, digamos, de resolución, de realización se atopa a relación de postos de traballo que se está levando a cabo neste momento. O Partido Popular. Boas noites a todos. Creo que, desde logo, hasta ahora, nos tempos que leva transcurrido este Concello das Repúblicas Democráticas, a Concello de Tesorería e o técnico de Administración Financiera sempre foi realizado por unha única persoa que facía a súa función de forma, creo que, eficiente, eficaz, e o resultado está aí, como o mismo que está facendo ahora o que está habilitado para ser o caso. Creo que ainda que figura na RPT a plaza de tesoreiro e a plaza de técnico de administración financiera, se hasta ahora os resultados de esa labora facían unha persona sola de forma eficiente, que temos que seguir facendo a mesma seguir dentro de pouco. Como nos explicaba na comisión informativa, a plaza de tesoreiro para ver que ocupala, o máis lógico de forma eficiente, mirando
mirando un pouco por os intereses económicos do Concello de todos os veciños, era ocupar a plaza que realmente temos que ocupar, que é de tesoreiro, mientras ir funcionando como se ven funcionando hasta ahora con a sola plaza. Non vemos a necesidade de ter que ocupar dúas plazas técnicas para facer unha función que hasta ahora só facíamos só. Independientemente de que tamén nos sorprende un pouco as prisas e as formas de facer as cosas, pero bueno, tenemos que ver cosas de sobrevenidas como neste concello últimamente sempre ocurre. Señor Marcos. Ben, como todos sabedes, estáse facendo unha RPT no Concello. Este RPT empezouse a facer. O trámite está sendo un pouco máis lento do que en principio se esperaba. As entrevistas ao persoal, agora se está facendo organigrama por parte da empresa que é encargada de facer a RPT. E iso o que nos fai é que este posto, que pode ser perfectamente sacado ao final da RPT, nos encontremos co que a RPT non vai a finalizar nas fechas que, en principio, máis ou menos se tiñan previsto, e que teñamos, pois, de alguma maneira, esta presura, non? En quitar esta praza. Primeiro, hai que dicir que o que é o técnico de administración financiera ou tesoreiro teñen funcións distintas. Que o técnico de administración financiera aquí faga funcións de tesoureiro non quer dicir que teñan as mesmas funcións, sino teñen funcións distintas. E aquí hai bastante traballo como para que os dous podan facer o traballo. De feito, este é un dos concellos que non ten delegado na Diputación os cobros os tributos á Diputación. Eso leva unha serie de traballos. O tesoureiro neste momento tamén había que facer modificar a RPT e hai dous procesos para facelo. Isto que nos faría é que non teríamos ese posto por moito que apuráramos hasta o ano que ven, coberto. Si que fóramos capaces de cubrirlo. Tanto das dúas maneiras que se pode facer, tanto unha convocatoria propia do propio Concello ou facelo por un concurso unitario da Administración. Entón, nos vamos a encontrar sin un tesoureiro, temos esta praza que se vai acabar a acumulación, mismo por a propia persona que vai a repetir, o que nos recomenda na propia RPT é quitar esta praza a concurso. Nos o único que facemos é adiantala. Por qué? Porque nos encontramos nun momento onde o tesoureiro, en que o queramos convocar hasta o ano que ven, como moi pronto non vamos a ter tesoureiro no caso de que se cubrir a praza, en que creemos que, ademais, o tesoureiro e o técnico de administración financiera teñen funcións distintas. O tesoureiro ten unhas funcións que xa veñen marcadas por lei, que son esas funcións que ten que facer. O técnico de administración financiera ten unhas funcións moito máis amplias, que son as que se lle podan poñer na propia RPT, o que pode facer o abanico sea moito máis grande. Ademais, pode facer apoio á intervención, pode facer apoio á secretaría. Sabedes que hai recentes xubilacións, hai xubilacións no propio departamento de tesourería que van a vir pois máis ou menos un breve espacio de tempo, e creemos que quitar unha praza pública á oposición creemos que é o máis apropiado, non andar con parches. Creemos que pouco a pouco temos que ter máis técnicos no Concello e menos administrativos, porque cada vez necesitamos, os procesos son máis electrónicos, necesitamos xente máis especializada nas cousas, e creemos que cubrir eses espacios que se van deixando vacíos por xubilacións e demais con técnicos é o mellor que pode pasar no Concello, que salgan a concurso, que opten a eles xente formada e que podan aportar ao Concello moito máis coñecementos dos que ten neste momento. En canto a que sale máis barato, bueno, o tesoureiro que está ahora mismo na RPT de 2004 é un T1, é un administrativo. Eso ahora por lei non é posible. Agora ten que ser como mínimo un habilitado a un e mínimo nivel 26. Por lo cal, cuestión de que nos salga máis caro ou máis barato tampouco é. Creemos que é bo sacala, creemos que é bo cubrila definitivamente, que haya unha persoa que faga esas funcións. Creemos que hai traballo de sobra para facelas e incluso para ter tesoureiro e que os dous cumpran labores e fagan
o seu traballo e que todo funcione mellor. Realmente nós queremos que é así, por eso sacamos ahora, por eso esa que vostedes chaman prisa, bueno, sí, podemos esperar a RPT final e intentar facelo aí, pero si realmente podemos facer e aproveitar agora, é o caso do arquitecto. O arquitecto na RPT final vai a ir metido, plantexado, e como se acordou neste pleno, vai se sacar esa praza pública. Evidentemente que sí. Estamos na RPT, creemos que neste momento nos parece máis urxente isto por prazos, pero non quer dicir que o outro non sea urxente, claro que é urxente, e ao final da RPT quitarase esa praza e seguramente, se se aproba a RPT, alguna praza máis. Pero creemos que, vendo que a comisión se acaba, que non hai posibilidade de alongala e demais, creemos que quitar unha praza é o máis normal do mundo. Creemos que hai unha praza vacante, hai unha comisión de servicios que se vai a rematar, creemos que hai traballo suficiente no Concello para ese técnico de administración financiera, creemos que non é incompatible que a praza de tesoureiro, que como moi pronto, polos cauces que sea, non a teríamos hasta o ano que ven, e creemos que o máis normal e o máis lógico é buscar o beneficio que sería ter unha persoa, como digo, un técnico, que cada vez temos que ir pensando en ter moitos máis técnicos para que desarrollen o traballo da maneira adecuada, con máis coñecementos, e porque a administración pública cada vez vai cambiando, é moito máis electrónica, é moito máis complexa, e necesitamos xente con unha certa formación. E por iso traemos este pleno, non é cuestión nin de cartos, nin de prisas, creemos que era un momento, xurdeu así, se tuviéramos aprobado a RPT, ou se esperamos que a RPT definitiva vamos a poder aprobarla dentro de 15 días ou no próximo pleno, pois ao mellor hubiéramos esperado a RPT. Pero como vendo os prazos que se están marcando, xa vos digo, na propia RPT, a propia empresa, o que nos di é que temos que quitar a concurso, que debemos de ter funcionarios neses postos, e que o mellor é que sean funcionarios que teñan a praza en propiedade. E por iso o traemos aquí, nada máis. A porta do Grupo Socialista. Bueno, eu non discuto que sea que esta praza haxa que convocar, non discuto que non sea necesaria, eu iso non discuto. Eu douno por feito e me parece incluso que hasta razoable, non? Que sean funcionarios os que ocupen pois plazas así de alta responsabilidade. Eu digo as prisas por traelo ahora, por non esperar, por non facelo, ao mellor facer unha convocatoria máis amplia. Eu sigo sin entender as prisas. As prisas dinos que é porque se lle acaba a acumulación á persoa que está ocupando. Eu me imagino que, a ver, a plaza de secretario está libre, hai unha comisión de servicios e se sigue sin ocupar por un titular, habrá outra comisión de servicios ou ampliarase. Digo eu que esa non entendo como esta persona lo acumula, se lle acaba, se lle non se pode convocar outra en comisión de servicios ou esa misma ampliar a comisión de servicios. Non entendo a presa, nin entendo se esta plaza entonces é especial. De verdade, non acabo ainda de entender. Bueno, Partido Popular. Bueno, coincido con compañeros los bancos que realmente creo que las plazas teñen que estar cubiertas por funcionarios, creo que teñen que ser especializados, pero ainda así sigo pensando que a función que fai o técnico de administración financiera que queremos sacar a concurso, que a plaza esté creada no RPT, non ten por que estar coberta, está facendo as funciones de tesoreiro e as mesmas funciones. Creo que é unha persoa suficientemente capacitada e así está demostrando o día a día para facer todo o que engloba esas dúas actividades. Creo que o futuro probablemente o que leve é que, como ben decías, somos dos poucos concellos que siguen gestionando directamente os tributos en vez de ter os delegados na Diputación, e o que hai que delegados na Diputación para sacar aí trabalho as persoas. Creo que non é unha labor de responsabilidade tanto financiera, económica e, sobre todo, de eficiencia económica ter dos postos de traballo que era fallo para a persoa. Creo que o día a día e a realidade dos tempos pasados, dos anos anteriores e todo, nos di que todas as funcións fan a persoa e que creo que o máis importante é cubrir a plaza de tesoureiros. En tanto non se cubre a plaza de tesoureiros, se a comisión de servicio que esta persoa que temos ahora non se pode prorrogar ou finalizar,
creo que é unha responsabilidade non haberla previsto antes, convocado antes, e sobre todo haber que buscar a persoa que cura a plaza interinamente mentras non se cura el tesoreiro, pero seguimos pensando que o importante é ser eficientes económicamente e facer as labores, non crear plazas, porque agora temos un problema que parece que ben sobrevivido, pero todos sabemos cando acababa, e se os plazos son os que son, hai que cumprir as cousas. Nos sorprende un pouco que o argumento sea todo de que nos vamos a encontrar dentro de poucos días ou poucas semanas con que a Comisión de Servicios que temos acabase. Eso sabíamos que moito tempo, desde que empezou a Comisión de Servicios. Entonces, o tiñamos que haber sido máis, bueno, tiñan que haber sido máis previsores en convocar a plaza e agilizarlo, porque esa realidade esa, os consultamentos sempre funcionan así. Hasta ahora todas as plazas se foron cubierto, porque, hombre, é certo que non hai tesoreiro, pero non hubo tanto moitos anos. Se foron coberto e funcionando, e cando vía que faltan os secretarios, as cousas van ser facendo. Creo que a solución non é duplicar para ter unha solución a un problema que poden facer un solo. Eso creo que hasta ahora, realmente, a persoa que está facendo a función de técnico financiero, como ben decías, é de tesoreiro. Non sei se duplicar ou non, pero realmente as funcións que teñen está facendo a súa persoa. Necesitará apoio axuda, non se digo que non, a ver se me entendes, pero creo que hasta ahora, o transcurso do tempo que ha demostrado que se fai aceptablemente ben con os recursos. Pero vamos. Efectivamente, a persoa que está facendo ben, está facendo moitas cousas. Non está facendo todas as que debería por falta de tempo, porque non está dedicándose a todas as funcións que tería que facer como técnico de administración financiera porque ten que facerse de tesoureiro. Entonces non se está duplicando, estáse intentando cubrir un parche con algo e intentar cubrir de alguma maneira. Volvo a repetir que, ademais, no próximo tempo vai haber xubilacións, vai dar, temos que mirar cara ao futuro, o que vai a ser o futuro, non o de agora. Temos que intentar mirar que é o que queremos, que é o que vamos a buscar. Vamos a seguir buscando contratar administrativos, meter xente, ou vamos a buscar ter funcionarios especializados, formados. Volvo a dicir, non son as mesmas funcións que fai unha persoa e que fan outra. En canto ás prisas, non son prisas, sinceramente. Creemos que era oportuno facer agora porque vemos que a RPT se está retrasando. Podemos facer unha interinidade agora e dentro de... cando veña, cubrir esa interinidade, se a cubrimos, porque conseguir un secretario acumulado non foi fácil. Nada fácil ter un secretario acumulado. Témolo. Bueno, por eso, pero quer decir que saber esa dificultade que hai a veces para conseguir esas cousas. Se a cubrirmos de maneira interina e se a conseguiríamos cubrir, ao mellor dentro de 3 meses ou 4 meses íbamos a estar outra vez convocando. Íbamos a ter unha persoa que teria que vir, coñecer isto, velo, saber como funciona, e cando máis ou menos o sepa, vamos a convocar a plaza e vamos a volver a facelo. Creo que non é cuestión de prisas, é cuestión de que creemos que, por desgracia, a RPT está se retrasando, creemos que é bo, que é efectivo, creemos que non hai ningún tipo de duplicidade, creemos que temos que mirar hacia un concello moito máis profesionalizado e con moito máis coñecemento, e creemos que é oportuno quitar esta praza e quitar a de tesoureiro tamén, porque ademais estamos obrigados a quitar. Pero os prazos para eso son para o ano que ven, como moi pronto, se se cubrira e se fixera todo de unha maneira bastante acelerada e sin ningún tipo de problema. Pero nós creemos que é oportuno e por eso presentamos. E solamente buscamos eso, a eficiencia, que o Concello funcione mellor, que non teñamos que deixar delegado na Diputación os cobros, porque iso é unha fonte de ingresos moi importante para este Concello. Ter que delegadas a Diputación sería unha merma para este Concello e creemos que para iso temos que ter xente. E temos que ter xente preparada e que o poda levar. E hai xente que está na área de intervención de tesourería, que sabemos que faltan certos anos para xubilarse, pero que se vai a xubilar, e temos que buscar maneiras de cubrir eses postos tamén. E hai que ir tamén mirando un pouco hacia onde queremos tirar con este Concello e o que queremos facer. Eu creo que é oportuno quitar unha praza, unha posición, que aprobe quen aprobe, que a leve quen a leve, e que teñamos aquí unha persoa que teña coñecemento e que poda facer esas funcións. E non son incompatibles. E hai traballo de sobra no Concello para que haya un técnico de administración financiera e un tesoreiro. Vamos. Ademais, corroborado con moitas cousas que se van a vir encima o que está cambiando a administración.
con todo o tema que todo vaya a funcionar de outra maneira, as xestións de compras, asesoramento económico, a implementación da lei de transparencia, bueno, 50.000 cousas máis, que iso que vai a levar é que hai unha carga laboral máis grande e que necesitemos eses postos. Ben, vamos a proceder á votación do punto do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado polo voto de calidade do alcalde. 4 votos a favor, 4 en contra e 4 abstencións. Pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal de Nos Pobra sobre o cumprimento da Carta Europea das linguas regionais e minorizadas. Ten a palabra a señora Genoveva Hermo. Boas tardes a todos e todas. O pasado mes de xaneiro se fixo público o cuarto informe da avaliación de cumprimento da Carta Europea das linguas regionais e minoritarias. O Comité de Expertos e o Comité de Ministros sinalan os aspectos que compre corrixir para o cumprimento efectivo das garantías que o Estado español e a propia Xunta de Galicia se comprometeron a cumplir ao ratificar a Carta en 2001. O Concello manifesta o seu compromiso coa Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, tratado internacional que garante os dereitos lingüísticos da lingua galega como lingua propia e oficial de Galicia. Insta a Xunta de Galicia a cumprir con todas as recomendacións do Consello de Ministros e do Comité de Expertos do Consello de Europa. Elaborar de maneira ampla e consensuada un novo decreto para o uso de galego no ensino, que atenda aos principios de normalización lingüística e acorde co sinalado na Carta Europea. Que mentres non se elabora o novo decreto modifique o actual derrogando os artigos que poñen límites ao uso do galego nas aulas, como as porcentaxes máximas de materias a impartir en galego nos centros e a prohibición de impartir na nosa lingua as materias científico-técnicas ou matemáticas. Garantir unha oferta ampla de liñas de ensino infantil en galego en todas as vilas e cidades. Estamos do Grupo Socialista. Bueno, esta moción del pleno anterior, firmamos unha declaración institucional a favor da normalización da lingua e fomentar o promover o uso do galego, polo tanto, está firmada, o meu voto non vou cambiar agora, o sea, xa no mesmo sentido que sí. Bienvenida. Ben, esta moción, este informe de avaliación do cumprimento da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, esas recomendacións que fai despois o Comité de Ministros do Consello de Europa ao Estado español, están motivadas pola análise que estes expertos fixeron do decreto de plurilingüismo, do decreto 79/2010 de plurilingüismo. Ese decreto é o que orixina esas recomendacións, porque ese decreto o que determina que as materias científico-técnicas ou matemáticas deben de ser impartidas en castelán, por exemplo, e ese decreto que pon límites ás materias que poden ser impartidas en galego. A proposta original da moción, porque isto é unha proposta que a Mesa pola Normalización Lingüística mandou a todos os grupos políticos e aos concellos, a proposta original da Mesa pola Normalización Lingüística incluía un punto a maiores dos que aquí aparecen que dicía dar os pasos necesarios para cumprir co sinalado na línea 640 do cuarto informe de avaliación do cumprimento da Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias que afirma ese parágrafo do informe de avaliación, afirma que o decreto 79/2010 de plurilingüismo contradí o establecido na Carta e o punto 5 da resolución do Consello de Ministros do Consello de Europa onde sinala que a introducción dunha terceira lingua no ensino non pode afectar negativamente a propia. Ese punto, xa o comentáramos así na comisión informativa, foi suprimido na proposta que fai o Nos Pobra a este pleno, a esta corporación municipal, e para nós, desde logo, é fundamental, porque ademais non teñen sentido os outros puntos se primeiro non se inclúe este de eliminar esas cuestións do decreto do plurilingüismo. Despois vendría
o de refacer un novo decreto no que non se tivesen en contas estas cousas que critica a Carta Europea das Linguas Rexionais, perdón, o Consello de Ministros do Consello de Europa. E, polo tanto, nós pedimos que para que se inclúa como emenda, perdón, que se inclúa dentro dos acordos que contén esta moción o punto que a nós nos parece fundamental e que é o relativo a ese decreto. Por el Partido Popular. Sí, perdón. No, sí. Sí. Por el Partido Popular. Ben, creo que realmente o cumprimento da Carta Europea de Linguas Rexionais e Minoritarias é unha meta que temos que ter para cumplir con todo eso. Creo que é un reto importante porque temos que defender a noso patrimonio, a nosa cultura e todo eso está en modalidade. Tamén creo que é certo que hasta ahora o último informe da mesma comisión di que felicita porque se mellorou considerablemente a protección das linguas minoritarias e creo que sí que temos que ter en conta que o importante é a convivencia e o compartimento de todas. Creo que en Galicia hemos conseguido de forma incluso, eu creo que ejemplar, conseguir que non só seamos multilingüistas, sino que seamos bilingüistas e los retos que seamos trilingüistas. Que la gente, sobre todo la gente joven, teña posibilidad de aprender distintas linguas e sobre todo utilizarlas. Si al final, como ponía aquí, no que estaba con a Xunta de Galicia, eliminar os tempos onde se dedican a estudio práctico e uso de outras linguas, vamos a encontrar que en vez de progresar, vamos para menos. Creo que hemos conseguido proteger a nosa lingua, darla e darlle a libertad a xente para que se exprese como quiera. Eu creo que os rapaces que sabemos do instituto, dos colegios de noso concello, e poño de exemplo as miñas fillas, saben realmente falar as tres linguas e creo que o máis importante é que teñan a posibilidade de ferramenta de facelo. Creo que é importante de cara ao seu futuro ser o máis plurilingüistas posibles. E creo que a súa liberdade é poder expresarse como quiera. É iso que independentemente que somos conscientes que o primeiro que hai que defender é a nosa lingua, pero creo que está defendida, hubo recursos sobre o que exponemos aquí a mesma lei de normalización lingüística, al final hasta el Tribunal Supremo dictaminó que se cumplen los parámetros, que todo está ben. Entiendo que ustedes defendan un monolingüismo, pero no seguimos defendiendo un bilingüismo, tenemos que dentro do horario lectivo hai que darle herramientas porque serán instrumentos que de futuro lles sirvan para desarrollar o seu labor en outros sitios e ter despois a liberdade e a facer como queira. Portavoz do Goberno. Bueno, como todo o mundo sabe, cando se derrogou o artigo 124 do uso do galego no ensino, se dou un golpe ao ensino en galego, en lingua galega, non? En principio, funcionaba bastante mellor ese decreto que o actual, posto que se impediu que as materias científico-técnicas e matemáticas se impartiran en galego como se os galegos tuvesen algunha tara para entender no seu propio idioma os números e as operacións matemáticas ou os contidos científico-técnicos. Me parece que temos unha capacidade intelectual normal e somos capaces de recibir o ensino na nosa lingua en calquera materia. Isto, a calquera que coñeza un pouco o ambiente da lingua vehicular nos colexios, tamén sabe que supón estar cambiando de rexistro constantemente. Agora, pois non pode impartir as matemáticas ou as asignaturas científico-técnicas en galego e isto fai que se resinta o uso de galego nos centros de ensino. O apoio que recibe a lingua galega é ben pouco, posto que en sociedades que son máis ben castelanfalantes, o apoio á lingua galega é moi deficiente. Non temos máis que mirar o noso entorno para darnos conta de que os nosos xóvenes casi non se expresan en lingua galega, cando
teñen esta asignatura e naceron nunha época en que sí se imparte nos colexios. Pero isto non é suficiente porque nunha sociedade como a do noso Concello, pois quizáis, e en outros, claro, evidentemente, quizáis o necesario sería pois fomentar o uso do noso idioma, da lingua galega, posto que o castelán está pois perfectamente instalado na nosa sociedade. Pensamos que o novo decreto afectou moi negativamente ao desenvolvemento das competencias, de adquirir competencias, non só na lingua escrita, e non só en ter liberdade de falala, sino en dar pois os espazos adecuados e todos os horarios adecuados e implementar pois o uso do galego. Non foi así, todo o contrario. Se lle sacou importancia, se lle sacou categoría ou pois aprobar un decreto que impide que se desenvolva en lingua galega todas esas materias científico-técnicas, matemáticas, etc. Na educación infantil tampouco está representada como debería, non? Entón, hai moitos centros de educación infantil nos que non hai unha oferta adecuada e nos o que temos claro é o que traemos na nosa moción, que afecta negativamente o actual decreto, que non se están cumplindo cas recomendacións da Carta Europea e que isto habería que subsanarlo xa. Respecto ao que di a compañeira do BNG, pois non estamos de acordo nese punto, non? Na introdución en centros plurilingües de un terceiro idioma, unha terceira lingua, que ocuparía como máximo un terzo do horario escolar. O galego e o castelán pois terían representación nunhas áreas concretas, repartíndose o resto das horas semanales. Pensamos que efectivamente pois este tema de introducir un terceiro idioma e de darlle aos nosos alumnos a posibilidade de desenvolverse tamén en unha terceira lingua, pois é importante para o seu desenvolvemento. Entón, por iso non figura na nosa moción, pero sí que pensamos que a liberdade de usar o idioma galego necesita algo máis que esa liberdade, senón un apoio institucional e actualmente pois non hai. O Grupo Socialista, la unidad. Ben, vamos a ver. Quería aclarar varias cousas. Por unha parte, está a cuestión do que é unha lingua de estudo, unha lingua obxecto de estudo, e outra cousa é unha lingua instrumental. Cando aquí na moción cando nós dicimos que, o que decía, por exemplo, agora a concelleira, que nós non temos ninguna tara que nos impida estudar matemáticas ou ciencias en galego, iso é evidente. Entón, nese caso, nesas materias, o galego é unha lingua instrumental para aprender unha serie de estrategias que é tan válida como o inglés, o francés, o alemán ou calquera outra lingua. Quero dicir, é mellor estudar matemáticas en inglés que estudaras en galego? Eu, sinceramente, penso que non. Por que o decreto do plurilingüismo? Porque isto de que se impida estudar as materias científico-técnicas e matemáticas en galego, iso, quen o di, é o decreto do plurilingüismo. É dicir, o decreto do plurilingüismo, aparte de introducir a posibilidade da ensinanza de determinadas materias en linguas instrumentais e vehiculares estranxeiras, tamén di que non se pode estudar matemáticas en galego. Iso o di o decreto do plurilingüismo. Por iso, nós insistimos en que non ten moito sentido esta moción se lle quitamos a parte fundamental, que é a de eliminar o decreto onde se din estas cousas que condena o Consello de Europa para elaborar outro decreto onde se contemple
por que non o plurilingüismo, evidentemente, por que non a ensinanza instrumental noutras linguas, pero sen quitarlle ao galego a posibilidade de participar nas materias que decida cada centro. É dicir, o que realmente a orixe desta crítica que fai o Consello de Europa e a orixe dese artigo que forma parte do decreto do plurilingüismo onde di que determinadas materias hai que impartirlas en castelán, é ese decreto. Cando este terceiro punto da moción di que mentres non se elabora un novo decreto modifica o actual, o que quere dicir é que necesitamos un novo decreto. Para poder ter un novo decreto, evidentemente que hai que derrogar o actual. E é simplemente o que pedimos. A nós nos parece que esta moción non ten sentido sin o elemento fundamental que é criticar o decreto do plurilingüismo porque restringe o uso de galego nos centros de ensino, polo tanto, pedir a súa derogación e, polo tanto, elaborar un novo decreto que contemple, de acordo, o plurilingüismo e aprendizaxe de linguas estranxeiras, pero que non coarte a utilización do galego en determinados niveis nin en determinadas materias. Por outro lado, para a aprendizaxe das linguas estranxeiras, que evidentemente é necesaria, a Xunta de Galicia tiña os programas estupendos polos cales se fomentaba o estudo das linguas do inglés en Inglaterra e do francés en Francia e así, e etc. Nos veráns que foron suprimidos entre os recortes que se fixeron, pois un deles foi ese. Entón, ora, sustituímos a ensinanza de idiomas estranxeiros no estranxeiro por impartir as matemáticas en inglés por parte dunha persoa que, ademais, ten un nivel B1 en inglés que ás veces non dá nin para impartir matemáticas nin para nada. O único interese que podemos ter en fomentar a ensinanza de determinadas materias en inglés é que nos vayan bien preparados a trabajar de camareros a Londres, porque outra cousa non se explica. Mentres que o normal sería que nunha comunidade que ten lingua propia, a lingua vehicular e a lingua instrumental para o estudo desde a educación infantil ata a educación universitaria fose a lingua propia do noso país, que é o galego. O Partido Popular. Un pouco ratificarnos no mesmo que dixemos antes. Nós estamos na defensa do galego, creemos que é importante porque é noso patrimonio cultural e temos potencialo desde as administracións, temos que facer todo o posible porque o seu uso sea normalizado, potencialo e sacarlle todo o maior partido posible. Pero iso non quita que realmente temos que ser responsables de que realmente a xente ten que ter liberdade para escoller. Creo que a xente hai que formar de forma aberta. Creo que se as matemáticas se dan en inglés, francés ou en galego, non é igual, pero creo que de alguma forma hai que definir que asignatura se dan en un idioma ou non, porque se nos encontraremos que, ao final, a única forma de expresarse na escola sería galego. Entón, ao final, como se forman en outro tipo de linguas. Creo que é importante que a xente se exprese como quer. Creo que a xente nova, eu mesmo teño moitas carencias con este idioma, pero trato de esforzarme todos os días a aprendértelo. Pero o que si é certo que creo que as novas xeracións salen preparadas. Creo que despois o que teñen é liberdade para expresarse como que que sí que temos que tratar de potenciar desde todas as administracións que sea mayoritario o uso do galego, que sea mellor, sin dúbida, pero creo que a xente libre despois das cosas. Así que o máis importante é ter coñecementos para expresarse como queres. E se eso sirve para que alguén vaya, inda que sea de Camallero Londres, pues oye, que vaya de Camallero Londres, pero tamén pode irse de abogado a Singapur, ou pode irse de médico a Washington, de que aquí, é dicir, claro, pode quedarse aquí e falar de galego, pero o importante é ter a liberdade de escoller. Creo que hemos conseguido un sistema donde, partindo da base de protexer o que temos en sacar e potenciar todo o máximo posible, ter alternativas. Bueno, eso de ter a liberdade de escoller é moi relativo. Na escola pública nos temos que someter a unhas normas oficiais no uso das linguas. Hai uns porcentaxes de uso de materias impartidas en castelán, de materias impartidas en galego e de algunha materia impartida nun terceiro idioma. E todos temos que someternos á lei. Para os que queiran elexir un idioma concreto, pois está a escola privada, a enseñanza privada, e aí podemos elexir un colexio que lle fale e lle enseñe aos nosos fillos pois en castelán, ou en galego, ou en inglés.
Pero na escola pública non é así. Hai unha lei. Non é a mellor, xa houbo mellor e pode mellorar tamén. Despois, cada un se pode expresar como queira, evidentemente, e aí entra a liberdade individual e familiar, pero non hai liberdade de escoller o idioma na escola pública, eso non é así. E, bueno, penso que, evidentemente, este goberno da Xunta, este goberno non fixo nada en absoluto por mellorar a situación tan deprimente do idioma galego, tanto na enseñanza como a nivel social, porque, bueno, eu son dunha xeneración que bueno, cando eu iba á escola non se nos enseñaba o galego, e máis se impedía que aprendésemos o galego. Os nosos pais, como querían o mellor para nós, e se supoñía que o mellor para nós era que faláramos en castelán, pois vivimos esa situación e hoxe en día pois facemos o que podemos por lo menos usalo e respetalo como se merece, non? Pero o realmente deprimente é que se ve que a medida que pasa o tempo a situación empeora, o número de galegofalantes diminúe e a preparación que se supón que teñen, a preparación académica, non repercute no número de galegofalantes, no respeto do noso idioma e a nivel social pois non se ve melloría ningún, e máis hai unha gran perda de galegofalantes e a situación cada vez é peor. Entón, algo fallou na política lingüística de Galicia, porque se prestixiara o noso idioma, ao mellor se animaban máis os jóvenes a usalo, pero se lle quita prestixio cando se impide que certas materias se impartan en galego, como se non fose serio para determinadas cousas. E por eso, pois, estamos con este tema e con esta moción, porque estamos de acordo en que o actual decreto non é bo para o galego e, bueno, queremos mostrar o noso apoio e bueno, o noso apoio para que esta situación cambie e para facer fincapé en que non é o mellor camiño se queremos manter algo culturalmente tan importante como un idioma propio. Ben, vamos a pasar a votación primeiro da emenda. Bueno, dicirlle, como dicía o noso portavoz, vai a manter o voto contrario a esta emenda porque realmente temos bastantes voltas e para empezar a min ten algo que non me gusta que se a propia redacción a liña 640 do cuarto informe, debería de ser algo máis directo e a moción, o punto número 2, elaborar de maneira ampla e consensuada un novo decreto, eu creo que é máis que suficiente. Pero vamos a manter por coherencia e despois de tanto traballo que nos levou debatir este tema, vamos a manter o voto contrario na emenda. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Non se inclúe a emenda e pasamos ahora a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por 5. Por favor. Pasamos ao seguinte punto no orde do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Benegas sobre a dotación de equipamento Cinelma. A palabra Cristina Andrade, tamén. Ben, esta moción é motivada pola inauguración que se fixo o pasado 4 de febreiro do Cinelma, onde pudemos comprobar que xunto coa renovación importante que se fixo do edificio, arquitectónicamente interesante, pero que nos parece que ten algunhas solucións funcionais a nivel funcional discutíveis e que, ademais, para nós, ten unha carencia importantísima, que non ten ningún elemento que permita a proxección de películas. O Cinelma, como o seu nome indica, originariamente era un cine, agora está adaptado a solución arquitectónica que se deu foi para a representación teatral, ainda así os camerinos están sin dotar, ainda lle falta bastante. Sabemos que realmente as representacións teatrais
son cousas bastante puntuais ao longo do ano nun concello pequeno como é o noso. Sen embargo, tamén sabemos que a proxección de películas, cumprindo todos os requisitos necesarios, pode ser unha actividade relativamente barata, asequible, e que no inverno pode solucionar moitas tardes de fin de semana polo clima que temos nos impiden disfrutar do exterior. Polo tanto, nos con esta moción o que pretendemos é que a Corporación Municipal aprobe dotar ao Cine Elma de pantalla, proxector e equipo de som e todo o preciso para realizar as proxeccións de películas e solicitar a outras administracións as subvencións necesarias para levar a cabo o que se solicita no punto anterior. O Grupo Socialista. Bueno, salientei na comisión informativa que iba a votar a favor. Evidentemente, os ciclos que se podan facer nese teatro Elma, os ciclos de cine, non nas distintas modalidades que sexan no seu momento, onde tamén a cultura o que pode, bueno, pois, eso que se decía antes, nada máis no inverno, pois, é un local adaptado para elo, e ora falta, pois, as xestións necesarias que faga o equipo de goberno para poder levarlo a cabo. O sea, non voto ese a favor. O Goberno. Bueno, este é unha moción coa que penso que todos estamos de acordo, non? O Cine Elma, pois o teatro Cine Elma require unha serie de dotacións que non ten en principio, que son necesarias, a pantalla, o proxector, son, iluminación, mobiliario do camerino, mobiliario do recibidor ou entrada do teatro. En fin, son unha serie de cousas que evidentemente pois hai que adquirir e estamos precisamente en eso, non? Todas esas xestións se están levando a cabo xa para canto antes pois obter esta dotación imprescindible para levar a cabo pois todas as actividades culturais que podan surdir, desde proxeccións hasta pois todo tipo de actividades, non? Entón, é unha moción coa que estamos de acordo e vamos a votar afirmativamente. Formación Popular. Bueno, creo que coincidimos todos en que o máis difícil, despois de haber feito o máis difícil que foi haber conseguido os terreos, a construción de a remodelación do Teatro Elma, algo que creo que é simbólico e importante no noso concello por a tradición e, sobre todo, por a carácter cultural que ten, a forma de potenciar distintas actividades culturais de todo tipo. O lógico, despois de haber conseguido todo isto, é de mellorarlo e dotarlo de todo aquello que carece. Sí que carece de medios audiovisuais e, por eso, todo o que veña para mellorar e poñer en funcionamento as cousas feitas, se utiliza. Polo bloque. Ben, bueno, tampouco non hai moito máis que decir, simplemente algo que sempre non antes sen decir que, ademais de servir para facer actividades, tamén pode servir para fomentar na nosa mocidade o interese polo audiovisual. Non teñen por que ser solamente ciclos de cine, sino que pode haber outras cousas e tamén pode motivar a nosa xuventude para querer facer películas, cortos ou que sexa, que se poden logo exhibir no propio cine, fomentar esa actividade audiovisual, a creación artística, me parece que é algo importante tamén que se pode conseguir con esta dotación. Polo Grupo Socialista, polo Goberno. Procedemos a votación, votos a favor da moción. Aprobada por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é unha moción tamén do BNG sobre a aplicación no Concello de áreas de rehabilitación integral ou áreas de rehabilitación e regeneración urbana. E a palabra, Antonio Lupina. Vivimos no noso pobo desde fai moito tempo un forte declive demográfico e un declive demográfico que ao longo do tempo vaise, segundo din as estatísticas da Unión Europea, vaise notar ainda máis. De feito, nas previsións da poboación da totalidade da Unión Europea para os anos 2025 seguiría subindo hasta aquela,
baixando despois lentamente hasta 2050, pero en cambio, para Galiza, para o noso país, enténdese que as perspectivas actuais pertenecería ou estaría englobado desgrazadamente dentro do tercio de nacións, de países que terían ainda unha perda demográfica. O noso pobo ten, vemos, sabemos, a moción que presentamos hoxe vai un pouco precisamente no sentido de tantas outras mocións do BNG de ofrecer alternativas de transformación para este concello, para o noso pobo, para a nosa vida e ao mesmo tempo ofrecer e participar, compartir cos resto das formacións na corporación posibles solucións a esos problemas. Entendemos que aquí, sabémoslo ben tamén, desde logo desde o BNG, que a merma poboacional, o declive demográfico, a emigración, que a crise leva tanta de nosa xente ven a unha emigración dentro do propio Estado, a Unión Europea ou a outros continentes, fai que atopemos cada vez máis vivendas que están en estado desocupadas e algunhas realmente empezando a presentar un triste aspecto de abandono. Queremos con esta moción e cas propostas cos acordos que despois leerei matar varios paxaros co mismo tiro. Un deles era precisamente recuperar esas vivendas que agora non poden ocuparse porque non hai xente para ocupalas, reparalas, poñelas no mercado e con elas conseguir alugueres ou unha oferta de vivendas que faga, que sexa engallolante para que xente que vive na contorna ou que en municipios veciños ou onde queira que vivan poidan precisamente vivir, afincarse, facer raíces en este pobo co cual faríamos precisamente esa triada que estaba comentando. Por unha parte, recuperar vivendas, eliminando unha carga que é para a segunda vivenda para moitos propietarios que non a teñen para o seu lecer. Segundo, establecendo obradoiros de emprego, activando o sector da reparación mobiliaria. Terceiro, tratando de fixar e de conseguir xente non só no rural, pero quizás especialmente, e desde logo en todo o concello. É por eso que habendo como hai plans como son os ARIS, as áreas de rehabilitación integral, ou tamén os novos plans de fomento de aluguer de vivendas, rehabilitación e regeneración e renovación urbanas, o BNG trae esta moción pedindo que se voten afirmativamente os seguintes acordos: promover a creación dun área de rehabilitación integral xeral do casco antigo da Pobra do Carmiñal, nomeadamente nun barrio suficientemente afectado como é Covecha. Punto 2, tramitar a aplicación no Concello do Decreto 18 de 2014 do 13 de febreiro ao respecto do plan do fomento de aluguer de vivendas para rehabilitación edificatoria e regeneración e renovación urbanas. 3, promover obradoiros de emprego que participen na rehabilitación e regeneración proposta no punto anterior. 4 e último, unir o proxecto de rehabilitación de vivendas unha bolsa de alugueres de carácter social que sirvan para atraer e fixar novos habitantes no Concello. O Grupo Socialista. Bueno, isto é unha proposta que, desde logo, para tratar de incrementar a poboación no noso Concello, non? Levamos anos, pois, cando os concellos limítrofes crecían, aquí sempre fomos disminuindo na población. Temos unha situación xeográfica, bueno, privilexiada, pero en cambio non fomos capaces de aproveitarlo. Eu xa adiantei igualmente na Comisión Informativa que, desde logo, unha proposta para que intentalo, non? A ver se somos capaces de conseguir pois aumentar a poboación do noso Concello con medidas, nesta incluso se poñen diques de promover obradoiros de emprego. Desde logo, bueno, o meu voto vai ser favorable porque, bueno, hai que intentarlo de todas as maneiras, sea para aumentar os habitantes do Concello, sea tamén para que aproveitar, pois, para que eso leve a emprego e incluso pois a outros beneficios como os alquileres sociales. Ben, o Goberno está completamente de acordo con esta moción.
na reunión que un mesmo mantiven coa conselleira, con Eter Vázquez, naquele momento, pois, falamos deste tema e realmente solamente estamos pendentes de darle para diante a contratación dun arquitecto municipal para empezar a elaborar o estudio que é perceptivo e, bueno, unha serie de condicións previas que hai que realizar para solicitar a ARI. A ARI se pode solicitar en calquera momento do ano, non é preciso esperar a unha convocatoria específica, despois a conceden en función, pois, de, supoño que dos orzamentos e do que pongo o decreto que a regula. Pero podemos intentar xa facelo antes, pero, bueno, desde logo sería mellor contar co arquitecto municipal que o que falamos antes na moción anterior, pero se non podemos facelo cos medios actuais. O goberno está completamente de acordo con esta moción. Por o Partido Popular? Nós tamén estamos de acordo con a moción, creo que é importante a restauración e a conservación do patrimonio de todos os veciños e, como eso, incluso conseguimos a maior actividade no noso concello e que se enraicen máis persoas, estamos sempre de acordo con eso. Solo queríamos plantear unha pregunta, unha dúbida que temos, que é por que solo circunscribimos o barrio da Coecha, non circunscribimos a todo o casco, ou todo o zona urbana, porque o que nos chama a atención do planteamento, me supoño que terá algún motivo para circunscribirlo solo ao barrio da Coecha, non ao resto da municipio. Entendo que non é así, non? Non, non é así. Non sei se está mal redactado ou non entendemos ben. É unha, si o punto número 1 di exactamente promover a creación dunha área de restauración integral xeral do casco antigo da Pobra, coma, nomeadamente no barrio da Covecha. Decir, non temos unha preferencia especial, nin siquiera un caladoiro de votos na Covecha, non é esa cuestión. A verdade, o que queremos, sinceramente, o BNG mira por todo, pretende mirar por todo o Concello, si esa non é a impresión que queda, pois está mala a redacción, pero realmente en este pobo noso de que tanto presumimos que é moi bonito e o que tanto queremos e por lo que a veces tan pouco facemos, pois temos un casco antigo realmente aínda en unhas condicións suficientemente válidas como para recuperar sin grandes esforzos, pero entendo eu, me refiro, porque soy un redactor desta cuestión, que na Covecha estánse empezando a dar casos de auténtica ruína, non? E é por eso que se cita nomeadamente ese caso, non? Porque digamos que en outros lugares do casco antigo da Pobra, pois ao mellor se perde un pouco o señorío arquitectónico, a esa arquitectura tradicional que se ve en bastantes vivendas, bastantes edificios da Covecha, pero é por eso, pero de calquera maneira, de verdad que o que pretendemos é que se respete, se contemple, se traballe e se actúe en xeral sobre todo o casco antigo da Pobra Caramía. O socialista? Sí, pois, bueno, efectivamente, creo que debe ser así, non debe ser sobre todo o casco antigo onde se debe actuar, porque, bueno, é certo que, a mellor, no barrio da Covecha, pois, hai máis vivendas que están en estado de deterioro, pero, bueno, tamén hai aquí cerca, no Rafael Calleja temos a Fonda de Ferro, por exemplo, despois tamén nos parece unha ferramenta moi útil para que as vivendas que teñen un valor patrimonial alto e son de pequeno tamaño e que, por lo tanto, mellor, pois, o propietario non ten maior interese en rehabilitalas e, sin embargo, pois, se pode dar uso, como nos levamos no noso programa de vivendas turísticas para aluguer para unha persona que venga a pasar un fin de semana é suficiente, mientras que unha familia non é capaz de habitar ali. Estou pensando, por exemplo, no Hospitalillo, na Casa do Remo, outras casas que tamén hai na Covecha, que son moi pequenas e que ninguna familia habitaría ali, pero que ten o seu valor patrimonial e que é interesantísimo conservarlo. Non nos vamos a liar máis, estamos completamente de acordo con esta moción. Por o Partido Popular? Solo aclarar que o referido a barrio da Covecha non era porque sabíamos que non se discutiría eso, pero sí queremos que a redacción en sí pode dar lugar a malos entendidos. E creo que, igual que pode dar lugar a aclararlo, a definirlo, o redactarlo de outra maneira, non ten máis eso. Teníamos claro, suponíamos, que realmente non se circunscribía só o barrio da Covecha. Polo ben? Votos a favor? Apróbase por unanimidade e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a limpeza e mantemento da Currotiña e o seu entorno. Ten a palabra o señor Riestre. Gracias. Boas noites a todos. Ben, traemos aquí o Partido Popular a este pleno unha moción relativo ao mantenimento e limpeza da Currotiña e o seu entorno, todo o que é a parte alta da Serra do Barbán. De todos é coñecido a importancia deste punto estratégico
para o turismo, para que a Pobra Grañán non sea só o turismo de playa, senón tamén, como non, potenciar o de montaña, aproveitando que agora pois, acabamos de facer un par de rutas de turismo por aí, pois seguir potenciando, non? Hai que recordar que a Curotiña pois, está declarado sitio paisaxístico natural de interés nacional desde os anos 30. Un entorno emblemático para a Pobra de Carameñán, non só a Curotiña, sino incluso o Mirador Valle-Inclán, a Curota, os Forcados, o Alto de Enxertos e, porque non, tamén pois, o Alto do Castelo, non? Os miradores máis importantes do noso concello. Por iso que, como responsabilidade deste equipo de goberno da Corporación Xeral, pois, traemos aquí neste pleno para tomar os siguientes acordos. Primeiro, pois, reparar os baches da carretera 6705 que une Moldes e Caportela, sobre todo a partir do que é o Mirador Valle-Inclán hasta o Curro. Hai uns baches aí profundos, cada vez maiores e peligrosos, e tamén o ramal que vai desta mesma carretera pois, hasta o Alto dos Jallos. Non? Segundo, reparar ou sustituir os paneles informativos tanto da Curotiña como do Mirador Valle-Inclán, que están bastante deteriorados, e tamén limpar, como non, a marxe desta mesma carretera, 6.705, de toxos que por lado xa chegan ao medio, é difícil xa incluso cruzarse cos coches, e se aparca un, pois outro xa non pode pasar. E tamén, como non, pois limpar un miradoiro, os entornos todos, que hai un pequeno merendeiro ali xunto para entendernos no Mirador Valle-Inclán, que realmente o ten toxos, e pois de cara ao verán, pois ali vai xente a comer e iso, pois é artificial. E tamén, no alto do Mirador da Curotiña, que é a casa da Comunidade de Montes de Santa Cruz, pois non sei se negociar con eles ou exixirle, polo menos, que recuperen aquele entorno que está bastante deteriorado. As tablas aquelas que tiñan os quitamedos, non, do mirador ao lado da casa, pois están rotos, tiradas polo chan, e incluso, pois, as cortinas que teñen nas ventanas non é moi... o color non é moi axeitado para un sitio tan emblemático da Pobra de Carameñán, porque as cortinas son roxas, como todos ben conocedes, e dan un pouquinho de imaxe mala para a Pobra de Carameñán. Para o Grupo Socialista. Bueno, evidentemente vou votar que sí, favorablemente, como a que se limpen os tosos e que se arregle a carretera, é razoable que sea nun entorno tan singular e tan precioso como a Curota, como sea en calquera outro sitio. A ver, é unha atracción turística a Curota, o sea, un verdadeiro, non sei que decir, un patrimonio medioambiental enorme que temos aí, hai que cuidarlo. Por mí, o meu voto vai ser favorable. Bueno, a verdade é que non sei se nos podemos meter aquí a decir a uns propietarios privados como somos da Comunidade de Montes de Santa Cruz, eles somos se poden poñer as cortinas vermellas ou color negro a cuadritos en livio claro, pero bueno. De calquera maneira, eu quería decir o seguinte, corresponde ao goberno, lóxicamente, falar con vostedes a este respecto, pero a min o da carretera da Deputación, a 6705, me preocupa un pouco. Supoño que vostedes saben, como sabemos nós, que a Deputación vai a facer unha inversión ao longo deste tempo, nas semanas ou meses vindeiros con relación ao arreglo, pero se lle contará ao alcalde, supoño. Con relación ao ramal que vai ao Alto dos Forcados, que realmente está en condicións pésimas, bueno, está dentro do Concello de Ribeira, me parece. Pero eu agradezco que se acorden agora de reparalo, porque cando a Comunidade de Montes de Santa Cruz veu aquí a protestar, a queixarse oralmente, esa é a realidade, do mal estado dese ramal, que desde o ano 93 leva unhas instalacións ali de telecomunicacións, incluso traendo aquí a algún coche que se había quedado ali clavado e pretendía que a Comunidade de Montes de Santa Cruz se fixera cargo desas averías, pois non se atendeu esas cuestións. Non se atendeu nin a reclamacións dos coches, nin, lóxicamente, a da comunidade, e a carretera foise degradando, o ese ramal de carretera pertencente ao Concello de Ribeira foise degradando. Eso é o que teño que decir. Con relación á casota, a instalación que, como comuneiro pertencente á comunidade de Montes Veciñais e Mancomún Barbanza de Lesón, da parroquia de Santa Cruz de Lesón, transmitirei aos meus compañeros as súas inquedanzas, a súa inquietud pola contorna daquela edificación,
e o mellor que teñamos sorte podemos poñernos en valor. Por goberno. Bueno, efectivamente, como decía o BNG, gran parte desa carretera non é do Concello da Pobra, é do Concello de Ribeira. En tal caso, o que poderemos falar será con o Concello de Ribeira para que a arregle ou para que solicitemos entre os dous concellos que esa carretera de titularidade provincial pois se arregle. Como outros moitos dos puntos que se di, non? Non todos pertencen ao Concello da Pobra. É verdade que o que comentaban agora, non? Debe de verse as cousas desde fora, deben de verse distinto do que se vían desde dentro, non? Porque en que lanza que teñen agora de manter todo e de facer todo e que todo este ben, e impulsar todo, fai non moito tempo non a debían de ter tanto. Nós faremos todo o posible por facer isto e por manter isto, evidentemente, cos medios que temos agora mismo e cos medios que temos disponibles. Eu non sei realmente como se podían facer outros anos, imagínome, non sei, ao mellor contrataban empresas ou non sei, nos cos medios que temos faremos todo o posible para manter as zonas que nos corresponden e intentar que estén nas mellores condicións, porque a nós sí que nos interesa tamén que o turismo sea bo, que o turismo veña. É verdad que son zonas emblemáticas, que son moi bonitas. É verdad que tamén hai zonas onde temos que acostumbrarnos ao mellor a ir máis andando e menos en coche, pero é verdad que son zonas emblemáticas. E intentaremos facer todo o posible. Intentaremos, estuvemos falando para intentar este ano traer as brigadas contra incendios que outros anos non se trouxeron, para que axuden tamén no desbroce e demais, pero realmente é increíble as ganas que teñen agora de que todo este tan ben feito e tan limpio. E, ademais, tendo en conta eso, que nunha moción, polo menos, pedir algo que pertence ao Concello e que desde o Concello podamos facer. Nós non vamos a facer o traballo ao Concello veciño. En tal caso, pediremos a colaboración deles e entre todos intentaremos solicitar que esa carretera se arranxe e que as partes que pertencen a cada un dos concellos estén o mellor posible, repito, dentro dos medios dos que dispomos ahora mismo. Señor Riestre. Ben, eu sei perfectamente onde chega a carretera, onde é o Concello de Ribeira e o Concello da Pobra. E realmente o que está mal é o caso do Concello da Pobra. Non quero dicir que o de Ribeira os arreglar, coincide cos baches que son aí. De feito, eu estaba facendo as gestións para facer aí unha obra importante e xa tiña medio aí a palabrada a cousa, pero, bueno, a cousa, por iso agora trae aquí este pleno. Non é que antes non se fixera, claro que se fixo, sempre se limpou, mas non lle estou pedindo a este Concello que o faga el, senón que insta a quen lle corresponde que o faga. Realmente, a carretera agora está moi mal, ten moitos baches, non se pode pasar. O estoxo que chega a medio igual. É o que está deteriorado ao redor da caseta da comunidade de Montes, veo todo o mundo ali. É un peligro. É que non é dicir, cando pase algo, a xente non vai dicir, non, é culpa da comunidade de Montes, non, é culpa do Concello por non mantelo. A xente de fora non sabe de quen é eso. Realmente, se non queredes facer, non facer. A min realmente non me fai falta, porque eu son dos que vai andar ao monte, non son dos que vai en coche. Non sei se algúns de vos tamén iban, algúns sí que o vexo por aí, pero outros non me ainda nunca. Por iso que me veñades agora a min non me fai falta que para min está, mira, ainda vos diría máis, para min estaría estupendamente que fora todo o camiño de carro desde Moldes para arriba, fíjate. Nin que houbera pista nin carretera para subir, pero, bueno, xa que o temos aí, hai que explotarlo e sacarle un produto que se teña que sacar. E se non o queres facer, non facer. Se vos digo, non fai falta. E cando estuvemos non, pois fixemos o que fixemos, e pois, se vos parece que estará, pois podes facer o que fixeron outros ao mellor. Grupo Socialista. Erega. Goberno. Bueno, eu recordáballe que eso de se o queredes facer desde se non a min dame igual, creo que está aquí para representar a certa xente que lle votou ao povo e non aos intereses de un. A vostede non lle dá igual, ao mellor a xente que representa así. Teña en conta cando fale de que representan a un número de xente non ao mismo, como facemos todos os que estamos aquí. En canto a que o que fai instar, como falabades antes da moción do BNG, de que podía levar a confusión o tema da covecha, aquí en ningún sitio de instar, pon reparar os socavóns e carreteras, en ningún momento pon instar a quen sea competente a regar os socavóns, eu creo que pon reparar os socavóns da carretera
que une moldes non instar. Evidentemente, entendo que teremos que instar a que competa. E, evidentemente, faremos todo o posible en facer estas cousas. Señor Dieste. Eu xa sei que represento aos veciños. Eu, cando digo que a min que non me fai falta, falo a nivel personal, non a nivel dos veciños. Eu, se fora a nivel personal, se non traía a moción aquí, entendes? Eu traio o nombre dos veciños. En canto a que aquí pon claramente que é a responsabilidade deste goberno o mantenimento de todo este entorno no que ten competencia ou exixir aos organismos responsables a posta en valor do mesmo. Pero pono na exposición de motivos. Nada máis. Bien, simplemente, bueno, lembrar lo que decía o señor Bancos. O ano pasado non se pideu a brigada de incendios, como ben saben. Este ano sí vamos a facer mediante aí a obriga de limpar un número de hectáreas determinado, que neste concello era difícil chegar porque non temos tanto terreo público, e se van a establecer 2 convenios coas 2 comunidades de montes para limpar as rutas das que falaba antes. Entón, podemos contratar a brigada coa seguridade de que vai ser subvencionada pola Xunta, porque se non se limpan as 5 hectáreas, ten que pagar o concello os soldos, mentre que se conseguimos limpar as 5 hectáreas, pois non lo paga a Xunta, non subvenciona a Xunta. Por lo tanto, vamos a ter esa brigada, vaise a utilizar moito para limpar as rutas, porque unhas veces que estemos, teñen que estar transitables, non vamos a gastar cartos e publicitarlas para despois que non estén. E en canto a limpezas da estrada, pois é discutible a quen lle compete, non? Se o Concello é certo que a Comunidade de Monte sempre solicita que nos fagamos cargo, pero bueno, en todo caso, sería bo tamén nese caso chegar a unha especie de convenio de cesión, porque tamén contabilizaría como hectáreas limpadas para a nosa brigada, porque se non, nos estamos mandando a limpar un terreno que non é público e non nos contabilizan. Pero bueno, eso se pode falar cos presidentes, que supone que non terá ningún problema, porque eso é interese ter o monte limpo e en bo estado. Pero bueno, intentamos facer todo o posible cos medios disponibles, porque a outra brigada, a nosa propia, vai ter que estar abaixo limpando as estradas da zona rural e a forestal, que sí que podemos mandar ao monte. Votos a favor. Aprobado por unidade. E pasamos ao punto número 7, que é a moción do Grupo Municipal do PSOE sobre a mellora e humanización da Praza Manuel Escurís. Ten a palabra a señora Boceira. Bueno, martes na Comisión Informativa quedamos en que se había algunha duda outra que falaría o secretario, por si houbera algunha duda pois, no tema de poder arreglar esta plaza. Non sei se inicialmente nos ten algo que decir ou defendemos bien, non sei. Non ten un informe definitivo, si que sobre o fascismo explicou xa, que nos fías en igual. Bom, entón, sí. Sí. A ver, non tuve tempo para de feito, non me pasaron ainda todos os antecedentes, porque aquí o que hai é que ver realmente todos os proxectos que haxa. É unha actuación que se realizou fai 40 anos ou máis, había outra normativa urbanística, a Lei do Solo do ano 76, é unha situación moi diferente á actual, e realmente o único que me dou tempo é recopilar os acordos plenarios. Hai dous, un 24 de agosto do ano 76 e outro de 20 de agosto do ano 77. No que interesa o motivo, xa digo que collido todo coas prevencións debidas a que non poden me pasar un expediente original o que acorda o pleno, de feito, teño aquí copia do acordo, é que se acepta a cesión de la plaza existente en el mismo ámbito onde se desarrollou un estudio de detalle para convertirla en plaza municipal. Eu do teor do acordo entendo que houve unha cesión para unha plaza municipal. Entonces, sin prexuicio de, xa digo, de estudiar debidamente o expediente, conocer todos os pormenores que pode habelos, e moitos son moi importantes. Desde logo que a parte da plaza de arriba entendo que é de titularidade municipal. Pero, bueno, xa digo, non tuve tempo de me pasar o expediente para estudiar debidamente a cuestión. En todo caso, vamos a debatir a moción normalmente, e se no momento se mostra que non é posible de facelo, pois non vamos a facer algo ilegal. Vale.
Vale, pois estuve facendo así. Bueno, isto é unha reivindicación que os veciños da Praza de Manuel Escurís levan facendo a través do tempo, non a anos e anos, non a este goberno, sino tamén ao anterior goberno do Partido Popular. É unha zona en que se trapichea con drogas, que é botellón, que é consumo de drogas, e que desde logo é moi difícil non o desenvolvemento comercial e a mala convivencia veciñal. Bueno, en todo caso, bueno, a plaza está deteriorada, non hai ni siquiera, o sea, para poder acceder aos comercios hai barreras arquitectónicas, entonces, bueno, necesitaría ser unha plaza céntrica que está no centro do pobo e que, a ver, necesítase unha remodelación, non? Hai que acordarse que eu teño aquí unha noticia da Voz de Galicia que decía que, bueno, aquí pon que máis ou menos é unha situación similar a un edificio la Consellería se pronunció al fin de la guerra desde hace años que mantiene los propietarios del edificio Proimparsa en el Concello de Boiro y lo hizo a través de una sentencia firme contra la que no cabe recurso alguno, que da la razón a la comunidad de vecinos. El fallo condena al Ayuntamiento boirense a pagar una plaza anexa al citado inmueble, tal y como exigían los residentes, ya que, entre otras cosas, este recinto es muy tragoso para garaje. O sea, yo me imagino que debe ser unha situación moi similar. Non conozco no detalle, non a sentencia, ni siquiera o lugar, pero debe ser, polo que vi na noticia, unha situación moi similar á plaza de Manuel Escurís. E os acordos que, bueno, que se piden aquí é mellorar os accesos á plaza eliminando as barreiras arquitectónicas existentes, así poderían construirse unhas rampas que faciliten os accesos aos diferentes niveis da plaza, e o punto número 2, reparación da praza e dotación dun parque con de xogos ou similar adoptado para nenos de pouca idade. Salvada a IVA esta da posible problema que a propiedade, que a titularidade da plaza, nós estamos totalmente de acordo cos termos nos que se pronuncia a concelleira do PSOE. Faríamos máis fincapé precisamente na accesibilidade. Entendemos que a praza é manifestamente mellorable, pero relativamente fácil. O que si é moi importante que, desde logo, naquele momento non se consideraba en absoluto a necesidade de facela accesible a persoas con certos problemas a chegada a puntos determinados, e neste caso penso que debería de ser un dos obxectivos prioritarios, se non o prioritario. Ben, nos temos algunhas dúbidas en canto aos acordos. As barreiras arquitectónicas non nos parece doado. De feito, desplazándonos hasta ali, vendo onde se poden construir as diferentes rampas, pois non parece doado, pero nos podemos comprometer a facer un estudio de viabilidade e que un técnico, un arquitecto, nos diga as posibilidades. E na segunda parte, pois tampouco sabemos se os veciños queren exactamente un parque, queren outra cousa diferente. Por tanto, nos vamos a condicionar os acordos a facer unha reunión ali cos veciños e que eles manifesten que prefiren, se prefiren que siga como está unha zona aberta, prefiren os típicos xoguetes de parques, pezas de parques infantís, que dá para o que dá, pero bueno, pode ser unha opción. E outro, pois eso, hai que intentar mellorar a accesibilidade sempre que cando se sea posible. Polo Partido Popular. Si realmente a plaza é municipal, realmente, independentemente que os terrenos sean privados municipal, eu creo que as posibilidades do Concello facer todo o necesario para manterla e mellorala. Creo que independentemente que fora privada, realmente hai cousas que son responsables comuns, porque é unha plaza de uso público para todos, e creo que qualquer mellora que vaya no sentido de mellorar a convivencia e o uso dos espacios públicos sempre será aprobada polo Grupo Municipal do Partido Popular. Cousa que tes que perdón, como pon parque, zona de xogos ou similar, entendo que se pode falar cos veciños e podemos aprobar a moción perfectamente. Sí. Tengo palabra. Xa está, o sea, xa está aclarado, o sea, a ver, eu puse, o sea, adaptar a facerlle algo, porque, bueno, que non necesita, desde logo, unha remodelación que desde o ano, pois eso, hai 40 anos que está igual. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do día, que o punto número 8, moción do Grupo Municipal do PSOE sobre reparación de parques infantis. Ten a palabra a voceira.
Bueno, traemos unha moción aquí, non é que o estado dos parques neste momento sea alarmante, ni siquiera, o sea, preocupante, non hai unha serie de deficiencias, máis ou menos aquí, bueno, está centrado no Parque do Castelo, porque é o parque que máis se utiliza, non? O parque, bueno, por excelencia do Concello, onde hai, bueno, xuntas de moqueta de agua artificial que se están deteriorando, hai balancíns que as proteccións dos soportes para os pés están deteriorados, poden haber riscos non ser manipulados polos nenos, as cadeas dos colupos non teñen as proteccións, o sea, o plástico ese que impide que os nenos pillen os dedos entre os eslóns, bueno, faltan tacos de madeira que, bueno, poden meter ali os nenos, bueno, calquer accidente que podan ter non ao estar xogando. Entón, de momento, son arreglos menores, por decirlo de alguna maneira, o que se pretende é que non chega a tal deterioro que haga que facer un parque novo, non? Antes de que se vaya facendo un mantenimento. Compráronse xogos certificados, instaláronse chans homologados, pero non sei, nos anteriores gobernos se destinaron recursos ao mantenimento, ni siquiera nin a inspección nin a conservación dos xogos. E, desde logo, os parques desempeñan unha labor social, sean parques, que aquí tamén se falan dos parques biosaludables, dos parques para maiores, como dos parques para nenos. Os acordos que se piden son a reparación dos parques infantiles, o especial atención ao Castelo, e a reparación e sustitución dos aparellos dos parques biosaludables. Rodrigo? Bueno, si estamos de acordo co sentido tamén xeral desta moción. Nós quixéramos ir un pouco máis alá, non é cuestión, o mellor non é cuestión únicamente de vir aquí cada certo tempo cunha moción que presentemos hoxe o BNG e mañán calquera outro partido, como en este caso o PSOE, para denunciar e tratar de corrixir defectos ou situacións ou condicións puntuais dos equipamentos. Eu pediríalle ao equipo de goberno que, aproveitando esta moción do PSOE que nos imos apoiar, dende logo, se tratara de crear un plan de mantemento xeral de todos estos equipamentos, de tal maneira que dunha forma rutinaria e frecuente se vayan pasando unha inspección de todos esos equipos e de todos esos equipamentos e se vayan correxindo paulatinamente ao nivel e a capacidade que o Concello ten, pero se non a ten suficiente, que trate de incrementala. En resumo, ir un pouco máis alá de unha actuación puntual agora para o que está a pasar e si tratar de establecer, xa digo, un plan de mantemento incluso preventivo, de tal maneira que se adianten posibles averías maiores e manter o mellor posible todos esos equipos da nosa vila. Bueno, como decía a compañeira do PSOE, pois o estado no que está é un estado bo. É verdad que pode haber alguna pequena deficiencia. Creo que se está facendo o mantemento, estamos traballando de eso. De feito, desde logo, no que ten razón, é que nós non vamos a deixar hilo para comprar un novo. Sabemos o que costa un novo. O importante que é manter as cousas para non ter que despois sobrepagar para facer un novo. De feito, no parque que fixemos agora mesmo na Ribeiriña, os bancos son reciclados de bancos que había vellos do antigo xardín. As pezas que había eran pezas que estaban retiradas de algún parque que se deixou de utilizar, onde só hubo que comprar dúas pezas, que é verdad que tardaron moito tempo, porque hubo que pedirles a Barcelona, pero só hubo que poñer esas dúas pezas para poñelo a funcionar. E somos conscientes de que é importante manter todas estas cousas. Pero estamos traballando nelo, estamos facendo. Sabemos que hai alguna pequena deficiencia, que se irá pouco a pouco reparando. En canto aos parques biosaludables, ainda aí atrás se reparou o Castelo, é algunha peza máis. É verdade que o máis preocupante, o que estamos pendente de retirar, é o que hai en Cabío, que ese sí que ten... pois é verdade que está impracticable prácticamente todas as súas máquinas. Estamos pendentes de organizar a retirada e ver pois que se fai, e creo que estamos traballando neso. É verdade que é bo que non lo digan de vez en cando, por si alguna das cousas, alguna das deficiencias que se encontran se nos poden pasar, é bo que a xente, se ve algún tipo de deficiencia, que non lo veña a comunicar, pero creo que estamos facendo. Entonces,
estamos de acordo en que hai que facelo, creemos que estamos facendo, en principio nos vamos a absternos, simplemente por eso, estamos de acordo, pero creo que estamos facendo ben. O Partido Popular. Bueno, estamos tamén de acordo no senso da moción, creo que é importante manter todo o que conseguido, unha vez conseguido, o responsable de cuidarlo, manterlo para que todo se beneficie dele, sobre todo que nadie teña problemas en caso de tipo de percance ou accidentes de usuarios. Por eso vamos a votar bien. Portavoz do Grupo Socialista. Bueno, eso, agradecer pois, o voto favorable dos grupos que van a apoiar a moción. Non dudo de que estén facendo mantenimento, pero, bueno, ou no Parque do Castelo hai deficiencias, o sea, entonces non se está facendo. Ao mellor, ca premura que se necesita, non? É certo tamén que no da Ribeiriña tamén o parque o vimos, bueno, xente quere un chan novo, bueno, que se vayan facendo mellores pouco a pouco. Bueno, non falan como o anterior goberno, que sempre estaban eles e votaban en contra das mocións, porque realmente aquí hai imágenes de que realmente sí que hai pequenos deterioros, pero hai deterioros e hai uns moi pequenos que van ao parque, non? Entonces, bueno, ter cuidado especial pois con eles, que son un tesoro, e, polo tanto, bueno, nada máis, agradecer pois aos grupos que apoian a moción. Daniel. No, insistimos, é que a moción xa di todo e é suficientemente clara e, ademais, é necesario, non? Pero, insisto, eu creo que un esforciño aí en crear ese plan de mantenimento que non é un asunto complicado e estou seguro que ao cabo do tempo vai a facilitar precisamente o que ten de rutinario esos plans, facilitar totalmente o mantemento de esos equipamentos. Por o Goberno. Bien. Está apuntado. E por tamén. Votos a favor da moción? Votos en contra? A ver, votos en contra ningún e abstencións. Pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE tamén relativa á revisión catastral. Ten a palabra o voceiro do PSOE. O procedimento de revisión catastral impulsado desde o Ministerio de Facenda co objetivo de aumentar a recaudación e intentar sanear as contas dos concellos vai ocasionar un impacto importante sobre os habitantes do medio rural, sobre todo nas explotacións agrarias. A revisión marca como prazo o ano 2016 para actualizala. Este proceso consiste en que se están a catastrar todas as fincas do rural, así como dar de alta bens como explotación rústica que son catalogadas como almacéns ou vivendas. Estas almacéns ou vivendas pois son albollos e galiñeiros. A Lei Reguladora de Facendas Locais, que permite as bonificacións potestativas, establece que os concellos, mediante unha ordenanza, podan regular as bonificacións de ata o 95% da cuota íntegra do imposto a favor dos inmobles nos cales se desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interese. A normativa permite ao Concello decidir o coeficiente a aplicar sobre o valor catastral entre 0,3 e o 0,9%. Os acordos son establecer o máximo permitido de bonificación do 95% da conta íntegra do IBI para os bens inmobles nos cales se desenvolvan actividades agrícolas ou gandeiras. E o segundo punto, para as explotacións agrícolas e gandeiras, o coeficiente de tributación a aplicar sobre o valor catastral será do 0,3%. Por unidade. Sí, boa noite a todos e a todas. O BDG vai votar favorablemente a esta moción. Efectivamente, parece-nos que o objetivo final desta revisión catastral é o objetivo de que os concellos podan pagar un novo trabuco, cobrar un novo trabuco a inmóveis que hasta agora estaban exentos destes, é o único objetivo de contentar a determinadas presións que había dentro do ámbito local, unha vez que o Goberno Central reduceu a capacidade de ingresos que tiñan as entidades locais e, polo tanto, lle dá aquí unha vía para solventar ese desequilibrio novamente sobre o pobo e sobre tamén elos da cadea, neste caso da cadea económica máis feble, non? Como pode ser aquí na Galicia, pois o sector primario, o sector agrogandeiro. Por lo tanto, nós vamos votar favorablemente a esta moción, donde marca unha proposta dentro da normativa legal que é
ir a bonificación ao máximo permitido e o coeficiente de tributar o máis baixo, non? E, por lo tanto, entra dentro do normal. E eso quería facer tamén aquí dúas pequenas referencias, non? Aquí hai moita xente que pensa, pero aquí isto na Pobra non afecta, non? Aquí non hai actividade agraria, aquí non hai actividade gandeira, aquí non... Isto en Silleda, en Lalín, podría ser, non? Pero aquí non. Eu sempre digo o mismo. Todo o que vemos a nosa paisaxe aquí, incluso no noso concello, como vedes, a maioría do noso rural está traballado. Hai actividade agraria. E hai unha actividade agraria porque hai, grazas a que ainda vive moita xente que se dedica a manter non só esa paisaxe, sino un ecosistema plural, vivo, e que evita que toda esta superficie do noso concello non vai a monte. Eso é tamén actividade agraria. Insistir tamén que as explotacións gandeiras e as explotacións agrarias non só son as que hai profesionais que viven deso. Eu, por exemplo, sin ir máis lonxe, son titular dunha explotación gandeira, ainda que non o gordo dos meus ingresos non veñan de aí, pero calquera persoa que teña un animal para basto, unha vaca, unha ovella, se a quere ter legal, dentro dos márgenes da legalidade, ten que dar de alta unha explotación agraria. Por lo tanto, hai explotacións agrarias no noso concello e, por lo tanto, hai actividade agraria e gandeira no noso concello. E que siga existindo eso é beneficioso para o conxunto da poboación, insisto, porque non só é o mantemento do paisaxe, senón tamén é o mantemento dunha superficie agraria útil, o mantemento dun ecosistema plural importante, por lo tanto, todo o que sexa axudar a que se siga mantendo esa actividade será bom. E todo o que se pon con ánimo de quitar cartos, pero que o único que van facer vai ser desanimar a moitas persoas a seguir mantendo calquer tipo de actividades deste tipo, pois, baixo o noso punto de vista, é errado e equivocado. O goberno ten a voz a Concello de Facenda. Boas noites a todos e a todas. Pola parte do Goberno tamén vamos a votar a favor desta moción, se ben entendemos que nos acordos do que se trata é pois da modificación da ordenanza fiscal, non? Coa idea de bonificar ou chegar á bonificación do 95% en actividades económicas, porque, claro, con actividades agrícolas ou gandeiras, entender que son actividades económicas, non? Que, bueno, como indicaba o voceiro do BNG, que teñen que estar, entendemos, dadas de alta como actividades económicas, porque de eso, de feito, fala a lei, non? Que teñen que ser actividades económicas que sexan declaradas de especial interese e utilidade municipal. Entonces, entendemos que isto que se está solicitando a modificación de ordenanza fiscal, que logo traeremos aquí e votaremos como é perspectivo. Simplemente eso. Por PP. Nós tamén estamos de acordo na moción e na rebaixa, sobre todo o que signifique unha axuda para poder continuar con as actividades no sector primario, que é importante e fundamental, que ainda que no noso concello non temos implantación considerable, pero de que sea singular non deixa de ser necesario apoiar. Por eso vamos a votar a favor. Por todos, seguro. Bueno, pois xa non hai máis debate, que xa, a ver se estamos todos de acordo, tampouco non. Así que, de maneira... Sí, eu quería dicir algo, porque eu non estou de acordo no plantexamento que acaba de facer a Concello do Goberno, no sentido de que estarán exentos as instalacións que esteñen vinculados a unha actividade económica. Non. Eu entendo que están exentas as instalacións, ou que se solicita que están exentas as instalacións que están recollidas no catálogo de usos desas no catálogo urbanístico como galpóns agrarios, instalacións de uso agrícola, etc. Ainda que non haya unha actividade económica, ainda que non, porque unha actividade económica a que está vinculado? A declaración de unhos ingresos e dunha renta vinculado a esa actividade. E a día de hoxe, eu creo que debe haber 2 ou 3 persoas
neste Concello que declaran actividades por ingresos agrarios vinculados a instalacións e a galpóns. Entón, se aquí o goberno que está dicindo que só van estar exentos os alpendres e galpóns que estén vinculados a unha actividade económica, o que está dicindo é que a inmensa maioría van a seguir pagando o trabuco que ven do Estado. Nós, dende logo, non estamos de acordo deso. Nós o que estamos de acordo é que todas as instalacións que estén recollidas urbanísticamente, como instalacións agrícolas ou de uso agrícola, son as que teñen que estar bonificadas con 95%, porque son cousas absolutamente distintas. Unha cousa é o epígrafe urbanístico e outra cousa é o tema da actividade económica, porque hai unha actividade económica aínda que non se declare. E ti tes unha explotación agrícola aínda que non o declares, porque ti podes ter unha explotación agrícola legal, con un libro de explotación, con un CEA, con un, nunca me acordo o CEA ao que se refire, un código de explotación agraria, porque tes uns puchiños para o consumo propio, ou unhas ovellas para consumo propio. Por tanto, non vendes, non hai actividade económica, pero, sin embargo, hai unha explotación legal recoñecida e tens unhas instalacións vinculadas a esa explotación. E non hai actividade económica. Pero ese alpendre, ese galpón, si ten urbanísticamente, cando se pide unha licencia, vinculado a que é un galpón agrícola. E, por tanto, eu entendo que aquí o que se solicita é que esas situacións sean as que teñen a bonificación. E, por tanto, é bom clarificar o que vamos a votar. Polo goberno. Bueno, eu simplemente fago referencia ao propio artigo da lei. E o que falo é do propio artigo da lei. Eu, desde logo, e a priori non estaría para nada en desacordo do que se está dicindo aquí, ou nós, vamos, desde o goberno, pero o que por encima de todo hai que cumplir a legislación. Entón, o que di é que, bueno, a mesma exposición de motivos que do PSOE, pois, o contempla, e tal e como recolle o artigo 74 da Lei Reguladora das Facendas Locais, que permite as bonificacións potestarias e establece que os concellos, mediante unha ordenanza, poderán regular as bonificacións de ata o 95% da cota íntegra do imposto a favor dos inmobles nos cales se desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interese ou utilidade municipal. Entón, simplemente, por darse circunstancias o texto, bueno, sí, non deixaba de lerlo porque, a propósito, conste, sino porque era ou que de fomento da ocupación, non? Entón, eu, pois, preguntando, pois, neste caso, aos técnicos, pois, entendía que tiña que ser actividades económicas. Evidentemente, si se pode contemplar tal legalmente, tal e como se está plantexando desde o BNG, e supoño que como se plantexa desde o PSOE, pois se contemplará. De todas formas, a ordenanza hai que aprobala, porque hai que modificala. Entón, eso vai dar lugar a un consenso e un acordo que posteriormente pois tomaremos consultamente. Valga que a nosa intención será pois abarcar todo o que se sea posible legalmente. A ver, a lei, bueno, toca yo... Sí, non sei se... A ver, a lei é pescadilla que morde a cola. Desde logo, o sea, para ter que en moitísimas casas deste pobo hai un porco. Para ter un porco tens que ter un libro de unha guía. O sea, non é unha actividade económica, pero sí que existe un animal ou varios declarados. O FOGA, as subvencións que dá o goberno central, tamén, o sea, é pescadilla que morde a cola. Se non tes actividade económica non chas pagan, aínda que evidentemente ti cultives eses cereales ou eses, bueno, eses legumbres ou o que sea que ti estás declarando. Ao mellor non conozco o texto exacto íntegro da lei, o sea, non teño ahora mismo, bueno, non teño aquí ni siquiera, o pasei así por encima e ahora mismo non me acordo. Home, a ver, o que se trata aquí é de cobrar, pois, esos galiñeiros, calquer algollo, ou que están destinados ou que foron destinados, pois, a unha actividade agraria. Vamos, ao mellor os técnicos, neste caso, terán que dicir, porque ao mellor é eso, pasa como no FOGA, que se non pagan, se non tes actividade económica, en cambio, se o faz, o sea,
Se non cumples unha serie de circunstancias, non podes ter uns requisitos, non podes ter actividade económica, o sea, a ver, que ás veces isto, non sei se na agricultura sobre todo, é unha pescadilla que morde a cola, pois eu creo que para cansar, para fomentar que o campo, que o labrego, pois, desaparezca, non? A moción que está presentada no sentido que estaba explicando antes Mael, non está, porque actividade económica, pois eso, neste concello, pois, 2 ou 3 personas terán con respecto á ganadería ou agrario, o resto, a ver, economía de subsistencia ou para autoconsumo. Eu, en principio, creo que debemos aprobar nestes términos. Despois, bueno, a ver, os técnicos miraremos o desarrollo da lei, pero eu creo que debería ser... Temos que facer, sempre temos que será tan ampliable como se sea posible, pero ao final a lei está, decir, non a vamos a incumplir. E como a ordenanza temos que traer aquí a aprobarla, pois acordaremos no seu momento, pois... Votos a favor da moción? De acordo por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o punto número 10, unha moción do Grupo do Partido Popular relativa á mellora da seguridade cidadana. Ten a palabra o concello. Bueno, la moción se trata básicamente de hacer constancia de que en los últimos tiempos, por desgracia, estamos sufriendo una época de inseguridad. Queremos que la seguridad de los vecinos sea algo importante que se debe garantir para tener una buena convivencia y que creemos que es un derecho fundamental que está estipulado en la Constitución. Durante los últimos meses se está a producir una serie de robos que provocan daños materiales, pérdidas económicas y ventas en comercios que ocasionan mayores una intranquilidad y una sensación de inseguridad, de alarma en nuestros vecinos y en nuestros comercios. Estos danos, pues hombre, incluso había que, aparte de ellos, pues lo que está ocurriendo en el entorno mismo del Museo Bañiclán, donde se está volviendo a producir focos de trapicheo, y bueno, a mayores dos que se decía antes, del Sueno, la Plaza Manuel Escurís y otros puntos del concello. Pero sí que queremos que es significativo, sobre todo en el entorno del museo, porque es un sitio de visita, donde incluso al lado de la Antón Tareña, donde hay un espacio de ocio de los rapaces pequeños, y creo que eso hay que protegerlo incluso con mayor ahínco que otras cosas, de que son todas actividades completamente legales que deben estar totalmente perseguidas y eliminadas. Si a eso le unimos un malestar que hay en los últimos tiempos, pues por cierto, por el ruido, ahora mismo por el botellón que se desarrolla también en torno de la calle Unión, siendo conscientes de que realmente hay que las actividades económicas, los comercios y los bares hay que salvaguardarlos porque crean riqueza, puestos de trabajo, pero también creo que hay que ser exigentes con que cumplan la normativa. Es importante realmente que los vecinos y vecinas vivan tranquilos, puedan descansar y hacer todo lo posible para solucionar este, creo que grave problema que en los últimos tiempos nos trae un poco de cabeza a todos, porque nos fue famosos en la prensa casi semanal. Es por eso que dentro del ámbito de competencial que tiene el Concello, pues instamos al alcalde y a la corporación a que tome como máximo responsable de seguridad local, adopte todas las medidas necesarias y precisas para recuperar y aumentar la seguridad de convivencia en los municipios. Concello del Grupo Socialista. A ver. No. Perdón. Evidentemente, non vamos a estar en contra de que non haga esa seguridade cidadana. A ver, ten a caber e debe a de haber. A mí o que me parece, bueno, a ver, a moción está ben, hai un problema agora de roubos, unha oleada de roubos, bueno, de inseguridades e de, bueno, de eso, de ruidos, bueno, de amigos do ajeno, ¿no? Que están bastante activos. Pero eu aquí ao Partido Popular lle quería decir, ao largo de todos estes anos, eu sempre me chamou a atención ver noticias de prensa dicindo 4 agentes están de baja, non vai haber guardias non sei cantos días ou non sei cantos meses. O sea, aos amigos do ajeno o que se estaba dicindo con o periódico se sabían como tiñan que facer, a donde tiñan que ir. O sea, me parece que a falta de prudencia
estuvo presente todos estes anos, permanentemente na prensa, solo tiñan que ler o periódico para saber que día tiñan que actuar con seguridade, sin molestarse máis, e que agradecerlle si toman algunha medida para mellorar a seguridade a este goberno, bueno, pues que non fagan o mismo, que non poñan na prensa, que polo menos ao mellor a sorpresa, pois pode ser coller a algúns. Por parte de Sí, ben, bueno, eu adiantando que obviamente estamos a favor de que se manteña a seguridade cidadán e imos votar a favor da moción, non podo evitar ter que dicir que me parece un exercicio de cinismo, non? O Partido Popular que aplicou todos os recortes posibles ás forzas e corpos de seguridade do Estado, tanto en cuestións materiais e de medios como en cuestión de reposición e ampliación de personal, o Partido Popular que aprobou leis para limitar as liberdades civís dos cidadáns e cidadas deste país, como a Lei Mordaza, os gobernos do Partido Popular que destinaron moitos efectivos e recursos a aplicar estas leis en contra das liberdades cidadás, a garantir os desafiuzamentos, por exemplo, tamén, ou a vixiar concentracións e manifestacións, agora resulta que se queixa da inseguridade. Parece, como digo, parece un pouco cínico. A marxe disto, tamén me gustaría dicir que máis que un problema de seguridade cidadán, consideramos un problema de seguridade cidadán evidentemente que a cuestión dos roubos, non? Sobre todo en establecementos públicos, que xa o comercio e a hostelería desta vila ten bastantes problemas como que para que se engada isto e evidentemente que hai que atallalo canto antes. Pero a marxe diso e de que é un problema importante e un problema urxente de resolver, consideramos que máis que unha cuestión de seguridade cidadá unha cuestión máis ben de orde pública, non? A cuestión de que se reúna o botellón en determinados sitios, que haxa algún altercado, que haxa trapicheo. Claro, eso sempre houbo. Que pasa? Que agora están en lugares máis céntricos e máis visibles, pero antes tamén había trapicheo. Noutros lugares, pero había, e tamén había botellón, máis afastado do que o núcleo central, pero tamén o había. Quero dicir que nese sentido, insisto, que consideramos que o problema máis de orde público que outra cousa, e que consideramos tamén que, ademais de poñer as solucións para isto, tamén é importante tranquilizar a poboación no sentido de non crear máis alarma social da estritamente necesaria, non? Entón, creo que a responsabilidade tamén das organizacións políticas que estamos aquí representadas tranquilizar a poboación no sentido de que se fai todo o necesario, se pode facer todo o necesario. Nese sentido tranquilizador, a nos parece que sería importante, por exemplo, que se reunise a mesa de seguridade, para determinar cales son as actuacións que se deben seguir, porque iso, insisto, é tranquilizador. E a base diso, pois nada máis. Ben, por parte do goberno, base de varias cuestións, a vaga de roubos, base do que se conoce vulgarmente como de trapicheo, falase dos problemas do que se conoce como movida nocturna e as molestas aos veciños. Efectivamente, son cousas que se ven producindo desde fai moito tempo, por desgracia. Nosa sociedade non ten os mecanismos suficientes para darlle solución a estes problemas e son moi difíciles de resolver. Efectivamente. Os ciclos de roubos se teñen dado outras veces. Sempre aparece, pois, unha persoa que, por a súa deriva social, se entra na marginalidade e chega un momento que non lle importa nada e sigue roubando. A lei é lenta en actuar, hasta que sabemos que hai a primeira condena e despois tardamos moitos anos en volver ao velo ou xa non volvemos a volver a ver máis. E iso é un pouco o que está pasando na Pobra, porque a policía, a Guardia Civil, ten máis ou menos identificado quen é, cando se colle, se denuncia, pero a lei tarda que tarda. Tamén hai unha garantía dos dereitos dos cidadáns a ser xuzgados e esas garantías a veces fan que se cometan estos fallos cando a mellor xa o castigo debería ter chegado antes. A alcaldía, nese sentido, non pode facer máis que regular as patrullas da Policía Municipal,
recomendar, en todo caso, que visiten a certos lugares, pero que eu creo que eles xa coñecen de sobra e prácticamente non é necesario, a pesar das reunións que mantemos periódicamente, a Garda Civil o mesmo. Por lo tanto, sí, é un problema que se está dando, que non nos satisface en absoluto, pero que é difícil a resolución, pois, co persoal que hai, e son dúas persoas vixiando o Concello, pois é moi fácil sempre romper un cristal e levarse, porque sempre son roubos que causan máis danos do que consiguen levarse. Son roubos a desesperada de persoas que están nesa marginalidade. Os focos de trapicheo levan estando desde que apareceu a droga na Pobra, levan existindo e nunha época están máis nos pisos, estiveron nos pisos de Escuriz, ou siguen estando ali, non sei, noutras estiveron nas zonas de Rafael Calleja, estiveron en distintas zonas, en vivendas particulares, se sabe exactamente onde hai trapicheo, a Guardia Civil tamén non pode actuar sempre, porque tamén hai leis que salvaguardan os dereitos das persoas, non podes facer un registro nunha vivenda a diario, tens que facelo coa garantía de que vas a incautar algún tipo de droga, algún tipo de material que se este comerciando e que se é ilegal, por suposto. O mismo pasa nos bares que teñen esa sospeita, ou nos locales que teñen sospeita ser así, tampouco podes ir todos os días a facer ese registro, é ilegal, é un acoso frente ás persoas, porque incluso as persoas que viven ao marxen da lei teñen os seus dereitos. En canto ao problema coa vida nocturna, eso tamén leva pasando aquí toda a vida, desde que eu lembro. É certo que ora pois hubo persoas, veciños, que nos seus dereitos pois saliron á voz pública e utilizaron a prensa como un medio de presión para intentar resolver o problema, pero lle podo asegurar que hai máis zonas no Concello que teñen ese problema. Pois hai veciños que se resignan máis, son máis comprensivos, ou mellor, ou simplemente pois nunha zona realmente as molestias son máis grandes, non son tanto, pero desde que chegamos ao goberno pois hubo varios conflitos que se foron resolvendo de distintas maneiras e pois tamén xa a situación de que obrigas a un local a cumprir a lei pechando a súa hora e a lei deixa pechar ás 3 e abrir ás 6. Pois fase controles de sonido e os controles de son pois non son están dentro dos límites legais. Nos facemos o que está na nosa man e estamos traballando. Hai determinados temas nos que, pois, como alcalde me deixo moi implicado e me cobre moito tempo, e este é un deles, porque reunirse cos propietarios dos locales, reunirse cos veciños afectados, non é fácil, porque por un lado tes o descanso das persoas en riba da mesa e por outro lado tes o seu modo de vivir, de subsistencia, de ganarse o pan de cada día. Por lo tanto, non é doado e sempre tens que tratar de mediar e que cheguen a poder convivir xuntos os negocios e o descanso das persoas. A veces parece prácticamente imposible. Pero, como decía o meu compañeiro Miguel Armancos na moción dos parques infantís, aquí non estamos para nada deixando de facer o que temos que facer, sino que estamos todo o contrario, moi encima deste tema e intentando correxilo, reunirnos cos afectados, reunirnos coa Policía Municipal, reunirnos con traballadores de Concello que se ven afectados no seu traballo, como son os traballadores do museo, que efectivamente se tienen dados problemas ali na entrada do propio museo, cousa que nos preocupa. A policía xa ten instruccións de pasar por ali de vez en cando para que, pois, a policía, claro, sempre nos dice que pase a policía por ali, pero que a policía no seu plan de traballo de cada noite, de cada día, ten unha ruta onde ten que ir a varios sitios, non ten que ir a un solo sitio. Por desgracia, son varios os sitios onde hai problemas de orden público que deben de tratar de dar solución. E, por lo tanto, o don da ubicuidade ainda non o ten. Por lo tanto, nos vamos a abster neste punto, porque consideramos que desde o goberno estamos facendo todo o posible. Todo o posible non, porque todo o posible hai seguramente máis cousas que se poden facer. Incluso falamos con unha empresa, creo que se saiu xa na prensa, que eu comentei un periodista, non sei se lego ao final ou non, falamos con unha empresa, pero ao final realmente o que facía era o control de volumen de sonido e iso é algo que podemos facer que os municipais pensamos que máis ben se dedicaba a mediar e non era tanto así, máis ben se dedicaba a controlar e a sancionar e non fomos por aí. Aparte porque tamén nos pareceu carísimo e pensamos que é un problema que podemos resolver a día de hoxe cos traballadores do Concello. Ben, non se voto máis en abstención porque estamos facendo todo o que está nas nosas mans, o que se nos ocurre e o que podemos para solucionar este problema, mediar e comprendendo que é algo que leva nesta sociedade moderna moito tempo presente. Bien,
Creo que es algo curioso esto. Todos coincidimos en que é importante a seguridade cidadana, a convivencia dos veciños, que estén tranquilos, que non haya intranquilidade, pero parece que somos pouco conformistas por un lado e por outro lado buscando culpables donde non sei se os hai ou non hai. Creo que cando se publicaba, non sei se publicaba que había un guardia de baixa ou dous ou tres, creo que pode ser certo, non lle vou decir que sí que non, porque o descoñezo. Non sei quen o publicaba, se publicaba o Xuntamento ou publicaban os periódicos ou os informadores, pero creo que eso non era disculpa para que as cosas funcionaran. Probablemente cando non había un municipal ou dous ou tres de baixa, estaba suplido a seguridade cidadana cos outras forzas de seguridade do Estado, que aquí no noso Concello está representados pola Guardia Civil. O que si é certo é que, ainda que estuveran uns ou estuveran outros, o que está pasando últimamente non pasaba. Podía ser máis simbólico, en unha semana podía ser máis grave, pero sí que levamos uns meses onde casi todas as semanas un comercio deste noso Concello violentado ou atracado ou forzado, donde sitios donde antes non ocurría nada, agora hai problemas no entorno do museo, donde creo que incluso uns días houve un día onde os traballadores do propio museo non estaban tranquilos, incluso pechaban as portas, donde cidadáns que antes dormían tranquilos ahora non dormen, donde cidadáns que antes non, zonas donde antes non había un botellón, ahora hai botellón ás 10 da noite, donde se un día empezaron con 15, ahora son 45, son 50, donde as cousas creo que van progresando de unha forma que creo que non son adecuada. Si eso, todos somos conscientes de que a sociedade na que vivimos realmente ten unhas cousas e ten outras. Pero tamén creo que temos que ser suficientemente ecuánimes para que se o Pisuerga pasa por Valladolid, pois a culpa de que na Pobra haya máis incidentes de seguridade pública que no Concello de Ribeira ou do Concello de Boiro, pois é culpa do Partido Popular porque fixo un recorte, non sei. Creo que temos que ser realistas co que temos. O que temos agora no noso Concello é algo peculiar, singular, creo que é desagradable para todos e creo que temos que poñer as solucións. Creo que a mí non me consta se fan moito ou fan pouco. O que sí é certo é que supoño que farán todo o que entenden que poden facer. Creo que non se ha reunido a Xunta Local de Seguridade desde fai casi un ano. Creo que a realidade é que a intranquilidade está nos veciños. Non sei todas as continuas denuncias que os veciños da calle Unión han provocado, han dito que, oye, han ido a prensa, me supoño que porque non ante a resolución do seu problema, pois buscan todos os recursos posibles, creo que é unha opción que teñe e que creo que hai que respetarle. Pero sí que podemos saber de todas as denuncias que han provocado, cantas multas, sancións, tal, respetando que eu entendo que un local que cumple unha actividade e ten licencia para hacer, ten todo o delito para hacer, ainda que haga as 3 da mañá ou para as 6 da mañá. Porque sí que creo que se cumple todo e non molesta, non te pode molestar, pero o ruido, a molestia non é dos veciños que están dentro do local, sino que cando salen á calle, incluso hai quizás é máis competencia municipal que privada. Hai que salvaguardar os negocios, pero hai que facer que a convivencia sea que non sei cantas actuacións, cantas denuncias han tenido, por exemplo, os veciños, cantas actuacións han tenido a alcaldía, cantas sancións dos municipales han provocado, cantos han ido aí, e creo que a realidade é que estamos transmitindo a xente que, oye, isto é normal, e para nós non é normal. Pero que é algo singular, digno de tomar medidas e facer, non sei se todo o que se fai, pero sí que se todo o que se fai é moito, non está dando por hora resultado. E a realidade é que no que está pasando no noso Concello non pasa nos Concellos limítrofes. É unha obviedade. Eso non vai nin con recortes de Partido Popular, nin con recortes de Xani de Perigán, ou con unha estrategia política ou económica. Si queremos hacerlo así, pues nada, pues que os veciños estén tranquilos porque estamos facendo todo o posible. É normal que o trapicheo siga, o botellón instale onde non se instalaba, así como antes estaba nos parques, na parque na Alameda da Covecha, pues al menos, ainda que hubiera o botellón ali, non molestaba a ninguén. Agora sí que están en outro sitio, pues algo habrá que facer, porque o conformismo non nos leva a nada. Creo que non dudo de que fagan cousas, pero a realidade dos resultados son os que son. E decirle aos veciños que isto é o que hai, pois, home, nós
Queremos que hai moito máis que facer e habrá que ser máis molestos e habrá que facer o que hai que facer. Pero creo que a salvaguarda da seguridade e tranquilidade da xente é importante. Porque ter que estar todas as noites pendentes do negocio, eu coñezo xente que ten negocio que xa non durme dentro do negocio. Isto, facer desas cousas normalidade, creo que non é ningún sentido, sobre todo cando formamos parte, como Concello, como Alcaldía, dunha rede de seguridade para que a xente viva mellor. O socialista? Bueno, a ver, eu, sinceramente, isto pasa ahora e pasaba antes. E vou a falar en primeira persona e no meu propio do que vivín. Cando vivía en Domínguez Fontán, que usted vivía tamén cerca, ao Coli teñen en 15 días rota a cristalera 3 veces, cando eu vivía ali, porque vivía de frente. Levantar a persiana e escapar. O sea, facíanlle destrozos porque roubar pouco lle roubaban. O botellón ali no Carpe Diem, vostede vai tirar a basura ali e sabía e sabe que ali non se podía dormir. Personalmente, cando se aparcaba ali na calle Domínguez Fontán, eu tiña o coche aparcado ali, entre cerraduras e vidrios, o sea, ventanillas, tuve que coller un garaxe, o sea, eso era no tempo do Partido Popular, eso non era unha cousa nova, eso estou dicindo en primeira persona, porque ao mellor vostede tamén se vivía ali, que vivía cerca de min, tamén se pode acordar, o sea, vou votar a favor da moción, porque a seguridade ciudadana fai falta, eu quero seguridade para o meu povo, e para todos os meus vecinos e para mí mesma, pero, bueno, a ver, antes non pasaba, non, antes pasaba o mesmo que o que pasa agora. O sea, agora, ao mellor salen máis na prensa, pero antes, os de antes, os que vivíamos no centro do povo, a ver, naquel ruelo que non é nada nunha rúa, podo lle dicir que aquelo non se daba abasto. A ver, personalmente, cando as guardias médicas se facían na casa, hombre, a ver, pois algún altercado tamén tuvemos personalmente, o sea, tamén algún altercado para ir buscar recetas e todo naquel momento de personas eso, que están na marginalidade. A ver, pasaba. Ahora, ao mellor son máis públicos, sí, pero, bueno, a ver, esa lle digo, é que a seguridade ciudadana vou votar a favor da moción, pero, bueno, antes non pasaba. Gloria. No, simplemente decía que me parecía un exercicio de cinismo e me sigue parecendo que por un lado recorten en recursos e por outro lado exixan que se cumpla con todos os requisitos. Insisto en que evidentemente me parece que é un problema de seguridade cidadá dos roubos e é un problema importante que hai que poñerlle solución canto antes, pero tamén insisto en que o resto dos problemas que non son de seguridade cidadá, sino que son máis que nada cuestións de orde pública, sucedían antes. O cal non quere decir que estea conforme con que isto siga sendo así, en absoluto. Eu quero que isto non sexa así, evidentemente. Quero que non exista esa marginalidade que existe e quero que os rapaces non estean de botellón tirados por aí pola rúa, porque tampouco non é esa cuestión. Queremos que se arranxe ese problema e por eso imos votar a favor da moción, xa o dixen antes tamén. Non se trata de conformismo, non se trata de darlle un maior viso, penso que de objetividade, porque a descripción que vostede fai na moción me parece que estamos falando do Groms, non? E non tampouco exactamente iso. Eu comprendo que evidentemente quen viva na cercanía de onde suceden estas cousas ten que ser un pesadelo e a mí non me gustaría vivir ali e evidentemente que esas persoas teñen, claro que fan ben en querer a convivencia pacífica entre todos e eu tamén a quero, tanto como vostede como os que viven ali. Eso desde logo. O que digo é que iso tamén sucedía antes, simplemente decía, como decía con a compañera do PSOE, que iso tamén sucedía antes, o cal non quere decir que non queiramos que se solucione canto antes mellor. Ben, de logo memoria de fácil ou non sei se é que durante anos non viveu aquí, señor Durán, porque realmente é alucinante, non? Xa le explico un pouco a portavoz do PSOE, pero eu recordo aquí incidentes como prenderlle lume intentar prenderlle lume a vivienda. Recordo un tempo onde había dúas persoas que tiñan aterrorizados aos camareiros dos bares, entraron nos bares e morrían de medo, eso tiña visto cos meus propios ollos, e non había maneira de pararlos, porque os collían, e eso os collían casi todos os fins de semana. E iso pasou durante bastantes meses aquí neste concello, e non foi moitos anos. As molestias que se están dándose na zona da Unión son ridículas comparadas cas que se deron no seu día no Carpe Diem, onde houve familias que tiveron que deixar de vivir ali e marchar para outro lado. Dúas familias en concreto, unha deles moi
moi próximamente, como de Elizabeth. Entonces, non, vamos a ver, non é conformismo para nada. O que pretendo decir é que estamos facendo o que está na nosa mano, pero non para nada conformarnos. E ao mellor, pois, poden existir ideas máis innovadoras ou diferentes que estén aplicado en outro sitio, pois, falar con asociacións antidroga, que dan charlas aos rapaces no botellón e se aconsellan que miren pola súa saúde e non beban de forma compulsiva como fan. Outro tipo de medidas que se poden tomar, pois sí, podemos ir hacia camiños máis innovadores, pero estamos facendo moito neso. E de conformismo, nada. Pero de situación fora do común, nada tampouco. E que me diga que en Boiro non hai problemas cos ruidos é que, vamos, é alucinante, porque, vamos, outra cousa é que nos fagan todos os días na prensa. E en Ribeira están tendo o mismo problema que a vaga de roubo, saleu tamén na prensa. Por desgracia, pois é eso o que decía tamén a Rocío do BNA, que temos que intentar é que non se produzca esa marginalidade nesas persoas, que todas teñan acceso a un traballo digno, porque moitas veces eso está moi relacionado, o paro é moi duro e leva a vivir a vida desa forma, pois habrá que traballar nese sentido, que logo non se consigue solucionar esta sociedade en 9 meses, cando non se conseguiu en 20, 30, 40 anos desde que temos esta sociedade moderna e onde as drogas fixeron a súa presencia. Nada máis, nos vamos a estar porque eso mismo, consigamos que estamos facendo o noso traballo como debe ser e abertos a novas propostas sempre que sexan diferentes de cumprir o noso traballo porque xa estamos facendo. Ben, eu nunca dixen que isto fora novo dora que non ocorrira antes. Creo que poñen na miña boca cosas que non he dito. Eu non digo que a sociedade na que vivimos ocupa estas cousas, pero sí que creo que é unha realidade e non é algo que constatemos solo nós, é que o que facemos é reflexo do que nos contan os ciudadanos e os empresarios é o que está pasando. Si queremos, nos justificamos en que houve un momento en que na carpidea houve problemas que hoxe viví, igual que o portavoz do Partido Socialista, pero se foron corrigindo de cousas que se foron mellorando, pois agora se están empeorando. Non estou dicindo que sea culpa nin do alcalde, nin da corporación, nin de ninguén especial. O que sí é certo é que se constata o que é unha realidade. É que o que temos que facer a que lle compete as medidas oportunas para tratar de evitarlo. Se é fácil ou difícil, todos sabemos como son as cousas, pero a realidade é que eu non estou aquí para decir o que pasou 50 anos, sino que para decir que fixo agora. Se a justificación do que pasa agora é porque antes, fai 5 anos tamén pasaba, pois nos complacemos, nos contentamos e dicimos aos veciños, mira, que isto se pasou antes, entón tens que seguir pasando. Eu creo que as cousas hai que ir mellorando, hai que ir cambiando e, sobre todo, cambiando esas dinámicas, pero é a opinión do Partido Popular. Si creemos que é normal o que está pasando, a mesmo a Asociación de ANU fai 20 días tamén denunciaba o mesmo, pero, bueno, só nos facemos reflexo do que nos di a xente e de tranquilidade. E creo que é importante ver, traballar a dificultade que iso ten. Ben, votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Aprobase con 4 abstencións. Vamos a hacer un receso de 5 minutos. No. Sí.
xa non veño máis ao pleno, senón non podo ver a televisión. Non vale velo desde a casa e si ou non. Ai. De razón, é mellor. As modernidades. Aquí perdendo o tempo, tú non? Sacámosla por maioría, además, nos vale moito máis.
Ben, vamos a continuar co punto número 11, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á xestión ecolóxica e sustentable do lixo. Ten a palabra o señor Casado. Boa noite novamente a todos e a todas. Ben, esta é unha moción que ten a ver, efectivamente, coa recollida e tratamento do lixo, dos residuos sólidos urbanos, que é unha competencia, como todos sabemos, básica municipal. A día de hoxe, o noso Concello está integrado no modelo Sogama, que, como todo o mundo sabe, consiste en que nós pagamos porque nos recollan o lixo. Unha empresa que casi o 50% é de Unión Fenosa, de gas natural, nós pagamos porque nos recollan o lixo, o levan a Cerceda, o queiman, producen dioxinas que nos producen cánceres, que nos envenenan as terras e producen electricidade que Fenosa nos volve a vender. Un modelo moi ecolóxico, sustentável e respetuoso co medio ambiente. Pero aquí, na nosa comarca, na nosa zona, hai outro modelo que é o da Mancomunidade Serra do Barbanza. Un modelo que, o BNG ten moito que ver no seu inicio e no seu desenvolvemento. Un modelo que é dos máis eficaces que hai a día de hoxe no Estado español a respecto da recollida e da reciclaxe do lixo, un modelo que crea moitísimos postos de traballo e se formos capaces de toda Galiza desenvolver modelos parecidos a nivel comarcal, pois estaríamos falando de en torno a 5.000 empregos, moitísimos máis que evidentemente que o modelo incinerador de Sogama, e, polo tanto, a nós nos parece que vai sendo hora de que o noso Concello abandone este modelo antiecolóxico, antieconómico, contaminante de Sogama e aposte por ese outro modelo que é o da Mancomunidade de Serra do Barbanza, que, insisto, é moitísimo máis ecolóxico e moitísimo máis avanzado socialmente. Por lo tanto, nós, nesta moción, o que proponemos tamén é unha cousa moi sencilla, pero tamén con bastante sentido común. Tampouco somos uns aventureiros, nin somos tampouco uns irresponsables. E sabemos que o lixo hai que recollelo todos os días. E, por lo tanto, non podemos ir a tomar decisións deste tipo se non están efectivamente ben avaliadas. E, por lo tanto, nós o que hoxe solicitamos aquí son dúas cousas. Unha, que o pleno do Concello amose a vontade política de integrarse na Mancomunidade de Tratamento do Lixo Serra do Barbanza e, por lo tanto, abandonar o modelo Sogama, por lo tanto, unha declaración única e exclusivamente de vontade política e, para tal fin, decimos, elaborar un estudio para avaliar, tanto a nivel ecolóxico, económico e de servizos, se esa posibilidade é real ou non. Evidentemente, se despois de facer ese estudio vemos que non é posible facer eso, pois teremos que ir a outro tipo de modelos, ir a mellor seguindo dentro de Sogama, pois desenvolver modelos de reciclaxe caseiros, modelos de recollida diferenciada. Bueno, dentro de Sogama tamén se poden facer moitas outras máis cousas, pero en principio, nós o que aquí proponemos é que o pleno da corporación amose a vontade de ir a outro modelo distinto, que aparte, insisto, é o que temos aquí nas proximidades, ir a un modelo distinto, máis ecolóxico, máis sustentable a respecto da recollida e do tratamento do lixo. O socialista? Eu decirlle que, o sea, que o que a exposición que fixo é, a ver, estou de acordo con ela, está ben que se faga un estudio, non é só apoiar a moción e non. Pro goberno? Bueno, nós tamén estamos de acordo ca exposición motivos. De feito, desde a nosa chegada tratouse e mirouse un pouco como estaba o tema de Sogama e demais. Sabemos que sodes conscientes da dificultade que conleva abandonar Sogama. Tamén de que ahora mismo a Mancomunidade de Serra do Barbanza tería que ter unha ampliación para poder utilizar, regenerar e facer todo o traballo que fan co lixo. Sí que estamos de acordo en facer un estudio ao pormenor e mirar cales son as opcións que se poden facer.
en principio estamos de acordo como desde o principio fixemos nesta corporación mirar polo aumento de puntos de recollida e reciclaxe, todo o que traballamos con rapaces, este é un paso máis adiante sabendo a problemática que nos leva o abandono de Sogama, que podría haber que pagar indemnizacións e demais, pero estamos de acordo que ese debería de ser o camiño que debemos de seguir e que facer un estudio sería a primeira fase de intentar facer eso. O Partido Popular? Ben, creo que todos somos conscientes de que hai que preservar e conservar o medio ambiente, que mellor sempre todas as actuacións que vayan en ese objetivo son ben vistas e creo que é un objetivo que incluso das institucións públicas debe de facerse. No motivo creo que na exposición de motivos, bueno, eu non estou moi de acordo nas cantidades e todo isto que din, porque hai distintos estudios que din unha cosa por outra, pero non creo que tengamos que entrar ahora mismo si fai unha cosa para outra. Eu creo que a nivel dos veciños o importante primeiro é saber o coste e despois todo o que isto implica. Creo que o que tenemos aquí é un exercicio sinxelo que sabemos ahora mismo que nos costa transformar ou destinar a Sogama cada tonelada de residuo sólido urbano. Só hai que facer unha consulta na Serra do Barbanza canto costaría levar ali. Independientemente que despois cada un siga un proceso distinto, porque tamén acepto que a Serra do Barbanza, porque parte dos seus residuos despois os destinan novamente a Sogama. Pero creo que é importante primeiro evaluar as cousas desde o senso económico e despois desde o senso medioambiental. Nós non estamos a favor de que, como poñen no acordo, que o Concello da Pobra amose a súa disposición a integrarse. Creo que para amosar a disposición a integrarse, primeiro hai que saber o estudio económico que implica para facer ou non facelo. Creo que é unha decisión complexa e complicada como para, de principio, manifestar o interese en entrar se non sabemos as condicións, porque é certo que, ben, os mesmos concellos veciños como o de Rianxo, que ahora mesmo está gobernando polo BNG, leva tempo estudiando, non son capaces todavía de ter unha posición clara e definida sobre o mesmo. Entón, sí que nos apoyaríamos a moción se fora só para facer un estudio de habilidade e despois veríamos, pero xa, se a premisa é asociarnos e mostrar a disponibilidade para integrarnos en algo que despois vostede mesmo di que a mellor non o vamos a facer, creo que o sensato sería primeiro facer un estudio, creo que para facer o estudio máis sinxelo é comparar cousas iguales, que sería o precio de tonelada, un sistema e o precio de tonelada na Serra do Barbanza, e despois veríamos conscientes de que probablemente a precio de tonelada na Serra do Barbanza sería máis caro, pero bueno, tamén ten súa aplicación política sobre a aplicación medioambiental e que había que valorar a diferencia. Pero xa de principio mostrar interés en entrar en algo que a lo mellor despois non facemos, creo que debía ser o senso contrario. E só para rematar, só con un apunte que non ten que ver co senso de emoción, creo que hoxe, que tampouco non había visto antes, pero ves que a presentación da moción foi o 28 de marzo, creo que vostedes que se fixeron en su momento los plazos, non sempre pusemos que non había problema nos plazos como se presentaba o día anterior do pleno, porque creo que as cousas debatilas non ten maior problema, pero, bueno, facer referencia a que en aquel momento tanto hincapié nas plazos, pois, hombre, que tampouco ten tanta importancia. Señor Casal. Ben, pois, empezando por este último, que sepa que este concelleiro, se fixou nesto, leva facendo isto nos últimos plenos. E o fago conscientemente, agardando a resposta que aquí se solicitou de que se dixera claramente cal era a data límite para presentar as mocións. Como ainda non se contestou a eso, este concelleiro conscientemente nos últimos plenos está presentando a moción, efectivamente, os luns. Para ver se é así, pois... Quero dicir, empezando por ese último. Ben, a respecto do outro, eu penso que as decisións deste calado non só, ou polo menos dende a visión do Bloque Nacionalista Galego, non se poden tomar só desde unha perspectiva económica. Eu podo entender que no Partido Popular eso sexa a cuestión que máis prime a hora de tomar este tipo de decisións. Pero para nós non, porque reducir a unha cuestión económica de canto de costa ao concello a tonelada
de recollida do lixo é obviar outras cuestións que tamén despois van a ter repercusións económicas colectivamente ao conxunto da cidadanía. Insisto, en Sogama queiman, producense dioxinas e logo hai unha serie de enfermedades que están claramente, e hai estudios epidemiolóxicos desde fai moitísimos de anos que demostran que é así, que hai unha relación directa entre as dioxinas e determinado tipo de cánceres. Eso despois tamén repercute económicamente no conxunto da poboación, que hai que soportar os custes sanitarios de eso. Por lo tanto, cando facemos análises económicos, nos reducimos simplemente a canto custa a recollida do lixo da tonelada ao Concello, ou, por exemplo, tamén que Sogama, a tonelada está subvencionada pola Xunta de Galiza, que tamén pon unha parte do custe da recollida, e, por tanto, esa parte que pon a Xunta de Galiza tamén sale dos nosos impostos, e, por tanto, habría que sumar todo eso. Quero dicir, como vamos a facer ese custe económico? Porque habría momento que falar de que é máis caro a recollida na tonelada na comunidade de Serra do Barbanza que en Sogama. Pero, insisto, para nós hai cousas que son tamén moitísimo máis importantes. Eu podo incluso aceptar que a maioría da cidadanía lle trae sin cuidado se unha cousa leva un tratamento final ou leva outro. Estou seguro que a maioría da xente saca o lixo, o tira ali no contedor e non se preocupa, o único que quere é ese servizo. Home, eu penso que os que temos responsabilidades de xestionar as administracións públicas, temos que ser capaces de mirar un pouco máis alá e saber tamén o que supón, unha vez que a xente mete a bolsiña do lixo no contedor, o que supón despois recoller eso e facer un tratamento adecuado. E, polo tanto, temos que actuar con outros criterios, outras visións, máis alá do que poda ter o común da xente. E, polo tanto, nós, de maneira, consideramos que o modelo Serra do Barbanza, por moitísimas cousas, pero empezando tamén polo económico, é moitísimo millor que o do Sogama. E, dende logo, non pasa nada, porque aquí, colectivamente, decidamos que nos parece que, efectivamente, que é bom que este Concello mostre a súa vontade, a súa disposición a ir a ese modelo, pero que para tal fin, efectivamente, fará un estudio para valorar adecuadamente, tanto a nivel ecolóxico, económico e de servicios, a posibilidade real e efectiva de desenvolverse a integración. Porque non só é a cuestión logo de integrarse, logo tamén é a cuestión de como se desenvolven esses servicios. Por exemplo, en Rianxo, o problema que teñen, o teñen clarísimo, no Concello de Rianxo, de integrarse na mancomunidade. Pero, por exemplo, un dos problemas que teñen é que ali a recollida está nunha empresa local de Rianxo. Non como aquí, que está nunha multinacional. Se non me recordo se é a de Koplovich ou a do outro, de Florentino. É a de Florentino, vale, correcto. A de Koplovich é, efectivamente, a planta de Serra. En fin, ali teñen unha empresa local que non teñen os vehículos que recollen adaptados para entón é un problema engadido. Quero dicir, non é só a vontade política, senón despois tamén do como se concreta eso. Pero nós, como responsabilidade, o que estamos dicindo é que aquí acordamos vamos a nosa disposición a ir a ese modelo, pero para eso vamos a facer un estudio para avaliar adecuadamente como son eses pasos e como se pode concretar e facer. En caso de que finalmente, por determinado tipo de cuestións, non podamos dar ese paso real e concreto de ir a outro modelo, eu, dende logo, naquele momento, proporíamos outra moción para que determinado tipo de cousas vinculadas á recollida e tratamento do lixo pudéramos desenvolverlas ao marxen de Sogama, porque eso tamén o están facendo moitos outros concellos. Pero, en principio, a nosa idea é que, se se pode, hai posibilidades, ir a ese modelo. Aporta do Grupo Socialista? Para o Goberno? Partido Popular? Eu creo que volvemos un pouco de antes, eu ponía en mi boca cousas que non dixen. Eu xa parto da base de que o precio económico vai ser diferente e posiblemente máis caro do valor. Lóxicamente, porque o procedimento é distinto. Porque creo que hai que comparar as cousas, porque se ao final en que comparamos. O tema económico é un tema importante. Para mí non é prioritario. Digo yo personalmente. Eu compro moitas veces produtos ecológicos e sei que pago unha diferencia considerable, pero valoro outras cousas. Pero tamén son consciente de que outra moita xente non pode facelo. Non porque non queira, sino porque o tema económico lle prima máis que outro. Eso son consciente.
E creo que aquí o que estamos defendendo non é a postura de cada un ou de cada grupo político, senón a de todos os veciños. Eso leva que hai que facer un estudio. E basicamente o tema económico é importante, porque temos que saber o que nos vai costar. E así que, para saber o que nos vai costar, hoxe temos un modelo de recollida de lixo que ten definido uns parámetros. É mellor ou peor o precio por tonelada. Despois de Serra da Barbanza, o escandallo, ou donde sale o precio, sale de outras cousas, parece ben. Pero creo que vamos a un interés dunha corporación ou dun concello en entrar en algo que a mellor despois non entramos, creo que o cauce debía ser ao revés. Facemos un estudio dos parámetros que queramos en uns e outros ou o que queran. E despois, unha vez que teñamos o estudio feito, cada un defina se quere entrar ou non entrar, pero decir que queremos entrar, para despois a mellor, depende dos parámetros, outros non entramos, volvemos a regular, creo que non é a posición ou a forma máis sensata de facerlo. Estamos de acordo con vostede, a veces me entende que eu digo medio ambiente e creo que as institucións políticas moitas veces teñen que facer hincapié en cousas que non teñen un valor económico, pero que teñen unha repercusión de outro tipo, pero tamén creo que para tomar as decisións hai que ter todo encima. Señor Casado. No, simplemente vinculado a isto do, non enredamos máis porque está a cousa clara, vinculado a isto do precio do custe económico. Sogama, cando se montou, era casi ao mesmo tempo, isto a balanza tamén se estaba montando, e había, se partía dunhos precios. Desde o primeiro momento, Sogama, a Xunta ponía mogollón de cartos para que os concellos finalmente lle fora máis barato, para que efectivamente o discurso este de que non, é que Sogama é máis económico que outros modelos foron que fora calando na ciudadanía en determinado tipo de corporacións e así se foi espallando. Pero non é certo. Ainda creo que foi un ano e medio, Sogama unilateralmente, porque isto é un contrato que se fai, pois Sogama unilateralmente cambiou os termos dos contratos que tiñas co concello e subeu o precio do lixo. E non o subeu, e o recoñeceu naquele momento, non o subeu hasta onde o tiña que subir para os custes reais da recollida do tratamento por unha cuestión política, porque sabía que se facía eso se iba a todo o mundo. E, de feito, ainda así, tuvo moitísimos problemas, moitísimos concellos ainda están en contenciosos administrativos con esta cousa, e, polo tanto, eu insisto, é mentira que Sogama sexa máis barato a recollida que o outro. É mentira. Ben, vamos proceder entonces a votación. Simplemente decir que efectivamente, creo que o primeiro que fixen cando cheguei á alcaldía foi solicitar o contrato con Sogama e comezar a estudialo, tamén estudiar as facturas que lle pagamos como un objetivo que nos marcamos de ir reducindo a través de distintas iniciativas que podemos levar a cabo, algunhas que nos veñen dadas como a de Ecovidrio recentemente, os contenedores de sistema Bacri para os bares, potenciar a separación do vidro, as campañas que fixemos nos colexios, aproveitando o que figura no contrato de Urbaser, dándolle esos 2.000 euros anuais aos colexios para que sensibilicen os rapaces e a separación se produzca en origen nas súas vivendas, unha pequena campaña como calendario que se entregou este ano nas casas, se instalaron máis contenedores para roupas, se deu permiso a dúas entidades para que o fixeran na Pobra e sempre co objetivo de buscar reducir ese cantidad de lixo que se manda a Sogama e tomo a palabra ao Concello de Benegal de intentar coas outras vías como pode ser a compostaxe caseira e demais posibilidades que tenemos de sempre reducir o que se envía a Sogama porque ao final é ecolóxicamente rendable e económicamente moi rendible para o Concello. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. De aprobado por 8 votos a favor e 4 en contra. Ben, pasamos á segunda parte do pleno. Primeiro damos conta del informe sobre el cumplimiento de los plazos de pago de operaciones comerciales cuarto trimestre de 2015, decretos de alcaldía e informes de alcaldía. Aquí quería comentar algunas cousas sobre a moción presentada polo Partido Popular para a modificación puntual do PSON para adaptar os tramos de vías de titularidade autonómica á Lei de 2013 e establecer as alineacións pertinentes para poder permitir ter o instrumento necesario para poder dar licencias nas parcelas que se ven afectadas, pois mantivemos unha reunión ao secretario e máis eu en Santiago con os técnicos da Agencia de Infraestructuras e se estableceron pois cales deben ser os pasos a dar polo Concello para conseguir esa modificación puntual. Xa houve reunións con dous estudios de arquitectura,
nos cales se planteaban pois, distinta problemática e, sobre todo, pois, estamos pendientes un pouco do orzamento. Pode ser difícil levarlo a cabo este ano, o veremos cando temos que aprobar os orzamentos, e, en todo caso, vamos a intentar dar solución puntual aos problemas que se van presentando, porque xa hai un, que é unha licencia mal concedida, unha licencia que está afectando a uns veciños de Santa Cruz, e que intentaremos resolver antes de chegar á aprobación de esa modificación puntual. E xa outros casos que van xurdindo, pois na estrada C305, na zona de Angustia, xa houve que parar unha outra licencia polo mesmo motivo, e, polo tanto, vamos a tratar esos casos puntuales para que se resolvan rapidamente, de cara a ver cando se pode facer a modificación puntual do pexón de forma definitiva. En canto aos vertidos que están no Río Morto, por vertidos que venen do polígono industrial da Tomada, pois decir que seguimos traballando nese tema, con reunións continuas e constantes con Aguas de Galicia, co xente do plan de control de vertidos, cos propios empresarios, e facendo unha avaliación de todas as instalacións de todas as empresas do polígono a hora de facer o tratamento de pluviais. É certo que a maioría das empresas afirman non ter ningún problema e que xa o teñen solucionado, algunhas porque non producen prácticamente residuos deste estilo, e outras porque fixeron as obras pertinentes nas súas instalacións como se comprobaron por a miña persoa primeiro, visitando as instalacións, e despois van os técnicos de Viaco a facer tamén a comprobación en colaboración cos empresarios que se están mostrando pois favorables a colaborar en todo momento con nos. Dúas empresas presentaron proxectos e propostas de mellora que van a efectivizar, unha xa está efectivizada a día de hoxe, xa recollen as pluviais que antes non recollían, e outra o vai facer en un breve período de tempo. Seguiremos insistindo por aí e sempre mostrando colaboración e buscando darles o apoio preciso hasta solucionar esta problemática que ten moi difícil solución. Hai que pensar que o polígono ten 200.000 metros cuadrados e moita superficie aberta onde cae a auga, a chuvia, e os hidrocarburos, os aceites, todos acaban chegando ao río cando o informe de Aguas de Galicia foi favorable a esta instalación. Pero, bueno, intentaremos seguir aí e decir que as segundas alegacións que presentamos a multa de 30.000 euros vinieron denegadas e agora queda a vía política de tener solicitado a reunión co director de Aguas de Galicia e tratar directamente con él para explicarlle por miúdo todas as iniciativas que estamos levando a cabo para intentar controlar este problema, porque, de logo, non estamos para nada cruzados de brazos con este tema. Relacionado con esto, o plan de control de vertidos nos visitan periódicamente. Están identificados 7 puntos de vertido no noso concello, de vertidos que non deberían de producirse. Non os lembro outros de memoria, pero son algúns na zona de Ribeiriña, vivendas que non están conectadas a saneamento ni tan siquiera teñen fosa séptica. Está pendente dunha pequena obra para conectarse, esperemos que podamos levar a cabo antes de que chegue o verán incluso. Hai outro problema aquí pois moi cerca, incluso no casco urbano, que son as vivendas que baixan hacia onde está o Camiño Ancho, onde está a Bajora, que están sin conexión ao alcantarillado tamén, e hai un orzamento xa solicitado, xa o teño, xa o pasaremos, non sei se xa o pasei os portavoces, pero se lle pasará en todo caso. E hai outro é o do propio polígono, e vamos intentar ir solucionando todos estes puntos de vertidos hasta que chegue a ser prácticamente cero. Os problemas que había ca entrada de agua salgada na rede de saneamento, un xa está solucionado, que nas Uqueiras está instalada unha clapeta, que é un sistema que impide a entrada de agua no mar, mentras que se deixa salir as pluviais, por tanto, ese problema xa está completamente solucionado. E na Dársena xa temos a clapeta, a ten Viacua, está pendiente de instalala, pois polo permiso de Portos de Galicia, que hai que solicitarlle permiso, e para un tema tan sincero, pois hai que esperar e insistir para que nos den o permiso para poder actuar ali. Co cal, xa está solucionado tamén ese problema, quedou pois moitos trastornos na depuración a edar, nas mareas cheas e nos días de moita chuvia entraba agua do mar no saneamento. Comunicar que recibimos o agradecemento das comunidades de montes que por deixarles o Teatro Cinema e por a colaboración que tivemos con eles, foi un placer colaborar e que viñeran hasta o noso concello. E tamén recibimos o agradecemento do Club de Fútbol Puebla por o magnífico estado no que se atopa o céspede do Campo de Arte. Creo que de recibo comunicarlo á corporación. Pasamos ao seguinte apartado, que é o apartado de rogos e preguntas. Perdón, de mocións de urxencia, hai alguna? Rogos e preguntas? Sí, señor Díaz, primeiro, perdón. Bueno, da igual, me da igual.
En previsión da asistencia e de que non colapsaran o aparcamento, deixar ese espacio que ao final non foi moi utilizado, non sei se había 14 vehículos, en previsión de darles todas as comodidades e facilidades. Non se imponía ningún gasto ni ninguna alteración ao patrimonio público. Bueno, era un sábado, viñan centos de persoas e viña cada un o seu vehículo, pois podía ser problemático. Ao final viñeron a aplicar un criterio ecolóxico de vir varios coches e non houve problema, pero tampouco creo que danos á praza non lle causa ninguna. E Protección Civil se mostrou favorable a facelo e así fixemos. E sen problema. Eu teño coñecemento que a pasada semana creo que fixeron, por primeira vez, un minuto de silencio ou algo así, creo que foi o mércoles pasado, na porta do Concello. Entón, eu quería, en relación a eso, facerlle dúas preguntas ou dúas. Unha pregunta e unha precisión, claro. A primeira é a que se debe o cambio de criterio de alcaldía en canto a facer algo que antes se facía continuamente cando había calquer tipo de atentado terrorista, incluso cando había un asesinato por temas de violencia de xénero, que non se fixo nunca desde que a nova corporación se constitúe. E despois é porque unha vez que deciden facelo, creo que a menos a nós non nos comunicou, e se nos lo hubieran comunicado, pois estaríamos na posibilidade de acudir, estaríamos presentes, non sei se o resto dos grupos. A ver, que non teño conocemento que non se les convidara, verdad? E todavía concelleiros, non? Non, que eso sinto. Eso sinto. Sí, ben, bueno, vinha Cristina Liva, pois o sinto, deberían de ter sido comunicados, e sei que por así. E o cambio de criterio non sei que se refire. Neste, pois, bueno, recibimos un correo da FEGAN dicindo que se iba a facer en varios sitios e decidimos sumarnos, como podemos facelo por outros moitos motivos, e tamén a petición de calquera dos concelleiros e concelleiras da corporación. Alguna pregunta máis? Non están presentadas ao pleno? Dirixidas ao pleno? Ok. Non podo dar, as teño aquí, pero non están dirixidas ao pleno, pero podo dar resposta se gracias. Hai unha pregunta presentada por Cristina Andrade referente a subvención que dá a Diputación para a normalización lingüística. Para a normalización lingüística, solicitou este goberno esta subvención da Diputación da Coruña e non, a resposta é non. En caso afirmativo, porque foi denegada, non a solicitamos. En caso negativo, cales foron os motivos ou razóns que os animaron a non solicitala, pois que hai infinidade de subvencións que solicitar e non se solicitan todas. Non é porque hubiera unha especial falta de interese, nin ninguna outra cuestión. Empezou este goberno a solicitar unha outra subvención co fin de atender os compromisos incluídos na declaración institucional do 25 de febreiro antes citada. Bueno, pois as que podan surgir e que se enmarquen dentro dos compromisos, pois posiblemente sí. Esta é unha pregunta. Esta era unha pregunta sobre a bandeira azul que creo que foi contestada o día no que presentaron a moción ao Partido Popular. Esta é unha petición, non sei se quere que faga referenciada, bueno, unha petición para trasladar a Marquesiña que está na tomada. Casi lle solicito con o concelleiro Miguel Abancos que explique un pouco como está a situación e os pasos que foron necesarios dar. Bueno, sí, é unha problemática que se falou na asamblea que fixemos ali, xa nos comentaran os veciños. Falouse con carreteras, os vixiantes de carreteras, e falouse posteriormente, fixo unha solicitude, e falouse cunha, creo que era ingeniera, para solicitar e ver cales eran as posibilidades. A dificultade que había era que os autobuses non tiñan onde dar a volta para cambiar a Marquesina donde querían poñer, salvo
ou chegar ben a rotonda que vai para o hospital ou ben habilitar algunha zona. Nós pensamos que as zonas, as antiguas entradas da vía rápida, podían servir para facer eso, falouse con carreteras, mostráronse dispostos, de feito, agora xa están quitadas as pequenas isletas que había no medio. Estamos pendentes de que fagan o adecuado pintado da zona e trasladar a empresa de autobuses, que tamén se falou con ela, para que faga a solicitude do cambio da parada e despois, posteriormente, trasladar a Marquesina onde se solicitaba. Están haciendo unha marquesiña nas Pedriñas e tamén estamos de acordo, tan pronto como teñamos orzamento suficiente, pois a colocaremos. Despois queda unha pregunta sobre a Mesa Local de Comercio. Enviará ao Goberno Municipal copia de acta resumo da reunión citada, si será enviada xunto coa convocatoria a próxima Mesa Local de Comercio, que ten pensado o Goberno Municipal convocar novas reunións, sí, de ser a resposta afirmativa cando, pois non sei, pero por petición da propia Conselleira de Dinamización Económica, creo que en un breve prazo. Non sei se esta semana, se a seguinte, pero moi pronto será convocada. Lembro que durante 4 anos solamente se convocou unha vez, pero nós vamos a convocar, por suposto. Igual que a Xunta de Seguridade, por certo, que só se convocaba unha vez ao ano. Ben, alguna pregunta máis? Vamos por el. Sí. Non pode considerar ou calificar a respecto de conseguir evidencia dos cumplimentos dos acordos de ciertas contratas que se insta ao goberno a... Se representou esta semana ainda, non creo. Ou as pasadas, bueno, estamos verbando, de feito, temos o compromiso de facer a moción que presenta o Partido Popular tamén. Eso estamos facendo. O de presentar cada 3 meses o que está facendo nas distintas mocións. Aprobouse finalmente e o estamos facendo. Daremos conta. E se pode ser xa no vindeiro pleno unha comisión informativa do mes de abril. Sesión. Gracias.